Bueno, iniciamos a sesión do pleno do 30 de maio de 2025. O primeiro punto da orde do día é a adhesión do Concello de Silleda á Asociación da Comunidade Energética de Trasdeza. Eu quixera que conste en acta en relación a este punto, tamén o número 2 desta orde do día, que en canto as obligacións económicas estén determinadas, teñen que estar sometidas de novo a informes ratificadas polo pleno, para que quede claro xa antes do debate. Entón, procedemos ao debate xa do primeiro punto, que é a adhesión do Concello de Silleda á Asociación Comunidade Enerxética de Trasdeza. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Informativa de Medio Ambiente, Servizos e Industria dictaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, solicitar a adhesión do Concello de Silleda á Asociación Comunidade Enerxética de Trasdeza segundo os estatutos transcritos anteriormente. Segundo, designar a persoa que ocupa a alcaldía como a representante do Concello de Silleda entre a Asociación Comunidade Enerxética de Trasdeza. Ten a palabra o Partido Popular. Ben, nos, en relación con este punto, entendemos que, bueno, que é unha iniciativa boa, o feito de que se podan constituir comunidades enerxéticas que redunden no beneficio dos cidadáns de Silleda, pero si o que estamos vendo, e sobre todo vimos por algunhas noticias de prensa, que xa hai determinados acordos que non aparecen dentro do expediente, como pode ser a cesión de determinados espacios públicos, e tamén se alude a unha enquisa que se realizou que tampouco aparecen os resultados dentro dese expediente, que consideramos que esa enquisa debería estar recollida dentro do expediente. Como decimos, hai determinadas cuestións, como esas cesións de espacios públicos e algunhas determinacións en relación co que suporía a adhesión do Concello, cos porcentaxes que podría supoñer, e xa máis alá do contido económico que poida ter para o Concello en canto a aportacións ou determinadas obrigas económicas, o certo é que tampouco aparecen determinados cales van a ser esas contraprestacións que vai a recibir o Concello, ou que podría recibir o Concello, sobre todo co feito de poder bonificar a enerxía a eses fogares vulnerables. Por lo tanto, entendemos que hai moitas cuestións que non están determinadas, que realmente, incluso desde a intervención, non se conocía moi ben exactamente cal era ese contido das obrigas, xa que non se podía ver o expediente. Por lo tanto, entendemos que ven dun xeito precipitado, cando entendemos que tampouco hai ninguna urxencia para elo, dado que non están pendientes todavía de facer ningún tipo de tramitación ou pendientes de calquer tipo de actuación que supoña unha emerxencia ou unha urxencia o ter que aprobalas neste momento. Por lo tanto, o que solicitaríamos dentro do Partido Popular é que este punto quede enriba da mesa hasta o seguinte pleno, que se faga todo ese traballo que non se leva feito ata o de agora, de concreción de esas obrigas e deses dereitos para o Concello de Silleda, máis alá do contido económico, e que se poda facer un grupo de traballo entre os distintos grupos a fin de facer esa inclusión do Concello con todas as garantías e sabendo exactamente o que nos estamos comprometendo. Por lo tanto, como decimos, a proposta que solicitaríamos era que este punto queda enriba da mesa no pleno, que se traballe durante os vindeiros meses para que poida ser traída o seguinte pleno ordinario do Concello de Silleda. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Sí, en relación a ese punto, nos en principio non vemos ningún problema en que o Concello participe desta asociación, que hoxe é o que estamos votando, adherirnos a unha asociación da Comunidade Enerxética Trasdeza. Sen embargo, sí que nos preocupa adherirnos neste momento un pouco pola incerteza que existe sobre as derivadas e as consecuencias económicas que pode supoñer para o Concello. É dicir, non sabemos aínda a participación nesa asociación que nos vai supoñer tanto os deberes como as cargas. Entonces,
Por iso mesmo gustaría nos propoñer ou dúas cousas, ou que se de alguma maneira se modifique o acordo plenario para recoller a obriga da alcaldía como representante do Concello na asociación de pedir autorización previa ao pleno antes de comprometer ou autorizar ningún recurso económico ou ben municipal, ademais de que sería necesario contar cos preceptivos informes técnicos e de intervención, ou simplemente que se deixe para un momento posterior, porque eu entendo que o funcionamento da asociación neste momento pois tampouco depende da adhesión ao Concello. É dicir, estamos a favor da finalidade que promove a asociación, estamos a favor de que se participe, pero estamos tamén a favor de garantizar que o pleno, que ao final representa o pobo de Silleda, pois poida avaliar e, no seu caso, autorizar a participación unha vez que se coñezan pois cales son as obrigas que acarrea esa participación, sobre todo desde unha perspectiva económica. Ben, bueno, eu quero recordar que xa arranquei o debate dicindo que este punto non están determinadas obligacións económicas e, por lo tanto, deberán de ser sometidas novamente ao pleno para o seu informe e a súa ratificación. Por lo tanto, xa estaba incorporado na orden no que na acta do pleno a súa demanda. Eu, en relación á intervención do Partido Popular, decir que creo que estamos facendo un debate que é extemporáneo. Aquí estamos, como ben decía o concelleiro de BNG, solamente debatindo sobre a incorporación do Concello na Comunidade Enerxética. Calquera concello, de feito, preguntei, non hai 50 concellos en toda España que forman parte de comunidades enerxéticas aportando espacios públicos para a súa instalación. Formamos parte dun proxecto que se chama Easy for Rural, financiado pola Unión Europea, na que está a Universidade de Vigo, que ten estudios sobre costes e demais, que non temos ningún tipo de problema en facilitarlo para que o podan comprobar, se queren. Convidámoslos, sobre todo o Partido Popular, a asistir o xoves día 12 de xuño ás 8 da tarde a unha reunión que promove a Diputación de Pontevedra precisamente para promover unha nova comunidade enerxética situada nos teitos do pabillón municipal de Silleda. En todo caso, eu trouxen hoxe comigo dous informes que lles deixo a súa disposición aquí sobre o procedimento posterior de elaboración deste acordo, que é unha concesión de manial por adjudicación directa realizada pola Universidade, entregamos despois, pola Universidade de Vigo, e tamén todo o que significa a integración dun concello nunha entidade para a produción de enerxía. Poden despois recoller, porque é un texto bastante amplo, non é para que o lean agora, e supoño que a súa decisión de voto xa teñen tomada. Alguna consideración máis? Unha cousa, perdón, que se me esqueceu. As razóns de por que temos prisa por adherirnos aquí é porque hai dous tipos. Se leeron vostedes os estatutos da asociación, hai tres tipos de socios: os fundadores, os de número e os de honra. Os fundadores son aquelas persoas que suscriben a acta fundacional, os de número aquelas persoas que integran con posterioridade a suscripción da acta fundacional, e terceira de honra, aquelas que polos seus méritos persoais e profesionais ou por ter contribuído ao éxito especial relevante ao desenvolvemento da asociación sexan nomeadas pola Asamblea Xeral. Por lo tanto, as persoas membros desta asociación que están xa se reuniron xa en varias ocasións queren celebrar esa acta fundacional e por iso o traemos aquí, para ser tamén membros fundadores canda eles. Outro día, non sei, eu creí entendín ya ahora mesmo o Partido Popular que decía que non tiña conocimiento sobre os beneficios ou as consecuencias deste Concello. Creo que foi moi clara a comisión informativa. Este Concello cede a todas as veciños e veciñas deste Concello que queran formar parte desta comunidade enerxética todos os espacios físicos do Concello de Silleda que podemos a súa disposición os tellados de calquera inmueble, que poden ser un inmueble dun pabillón nun casco urbano de Silleda, no casco urbano de Bandeira, pero tamén calquer tellado de calquer centro social, cultural, de calquer punto do noso territorio municipal. Por lo tanto, a comunidade enerxética que se vai a montar agora nos tellados do centro de saúde, por superficie, a única posibilidade de que se incorporase máis xente sería retirándolles potencia enerxética aos que están ali, e os datos, os números son os que son, así están todos cubertos, pero podes incorporar máis xente para ir facendo novas comunidades enerxéticas, en este caso xa no pabillón municipal de Silleda. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, en relación co que se nos está comentando neste momento, entendemos que non é extemporánea a
as apreciacións que estamos facendo, sabemos que están facendo noutros concellos, pero tamén sabemos que as condicións ou as circunstancias son distintas en cada concello. Os informes que se nos plantean hoxe aquí, ou que se nos traen hoxe aquí, entendemos que xa deberían de haber estado incorporados ao expediente para que poidesen ser avaliados e poidesen ser estudiados por os distintos grupos da oposición. Por lo tanto, é boa mostra de que realmente hai unha falta de información todavía en relación con esta cuestión. Fálase dos beneficios que se producirían con esta comunidade enerxética e ca posibilidade de ampliación. O certo é que, como xa se nos está dicindo, parte dunha maneira cerrada saca xente que está como socios fundadores que se nos aportan aí. E o certo é que non está determinada ou non se nos di de que maneira ou con que porcentaxe podería entrar o Concello nesa comunidade enerxética. Sobre todo cando nos está dicindo que a función ou a participación que tería o Concello nesa comunidade enerxética sería en parte para obter eses beneficios tanto para o local no que se está instalando ou se van a instalar esas propias placas solares, como tamén no feito de que se poda beneficiar xente en risco de exclusión social ou que se encontren en determinadas dificultades para afrontar os pagos da enerxía eléctrica. Por lo tanto, como decimos, todo isto son cuestións que non están determinadas, que entendíamos que deberían de estar determinadas. Entendimos tamén nas comisións informativas que non se iba a formar parte como socios fundadores desa asociación, de feito porque xa hai parte, o acta fundacional xa está firmada polos distintos membros da asociación, e, polo tanto, como decimos, dísenos que xa hai unha cesión dun local ou dun espacio público para a instalación desas placas solares. Entendemos que esa cesión debería estar informada por intervención e tal como se manifestou polo interventor non tiña conocimiento deste expediente nin das implicacións que iso podría ter e sobre todo a repercusión que pode ter despois tamén en relación con eses beneficios, entendemos, a colectivos vulnerables que deberían de ser os beneficiados en primeiro orden por este tipo de comunidades enerxéticas. Por lo tanto, por todas as dudas que estamos manifestando, por toda esta falta de información que temos e pola falta de concreción que temos en relación con esta adhesión, nos manifestamos tamén que non estamos en contra de que o Concello se poida adherir a esta asociación. Consideramos que son iniciativas que son boas para o noso Concello, pero tamén entendemos que se deben facer ca concreción suficiente para saber realmente a repercusión e cales van a ser os deberes e obrigas e dereitos por parte do Concello unha vez que se forme desa asociación e en que condicións. É por eso, polo que, como decimos, consideramos que non é extemporánea, porque toda esa información todavía non a temos, e solicitamos que quede en riba da mesa para que se podan concretar todos estes extremos, que os podamos debater máis alá das implicacións económicas que poida ter para o Concello, repercusións económicas, porque entendemos que hai cuestións que non teñen que ver con esas repercusións económicas que si afectan directamente a esa adhesión e no grado, na maneira que se vai a facer esa adhesión por parte do Concello e que entenderíamos que xa deberían de estar concretadas neste momento para decidir se nos adherimos ou non. Por lo tanto, volvemos a solicitar que quede este asunto encima da mesa, que se poda traballar durante o período que temos hasta a seguinte sesión ordinaria, porque non hai ningún problema para facelo, e, por lo tanto, chegar á seguinte sesión ordinaria con toda a información e a concreción para poder adherirnos xa con pleno conhecemento e concretamente a esta comunidade enerxética. Sí, nos resumidamente simplemente sumámonos á petición de que a adhesión quede sobre a mesa e unha vez que coñezamos todos os extremos podamos valorar o expediente no seu conxunto, non só coas implicacións económicas, sino sociais e entender que a que nos estamos sumando a asociación existe e ainda que xa existe da igual que poda ser socio fundador que socio numerario, entendo que non teñen diferentes non deben ter diferentes dereitos nin obrigas e démonos un tempo máis a saber exactamente que estamos facendo. Falou dunha concesión de Manial, por exemplo, pois non sei se o feito de estar aprobando esta asociación implica algo deso, entendo que non, pero
estudiamos o tema no seu conxunto, sepamos a que nos estamos asociando e, desde logo, que o Concello siga como está facendo nese sentido, que está facendo o traballo nese punto, colaborando con esta comunidade no asesoramento e no acompañamento para que sigan avanzando nos seus pasos. Reitero que estamos ante un debate extemporáneo. Os informes que lle poño encima da mesa son precisamente para debatir no seguinte pleno. A incorporación do Concello a esta comunidade enerxética significa tamén que se podan presentar para as subvencións que vai a sacar agora o INEGA e os ministerios. Non estará aí, supón, ter que facer cesións que ainda non están feitas dos tellados de forma non participativa e, polo tanto, non podemos deixar isto encima da mesa. Eu solicitolles que manteñan o voto que consideren, pero non o vimos a deixar encima da mesa. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? O punto número 2 é o expediente 778/2025 de integración do Concello de Silleda na Asociación de Concellos do Ulla. Volvo a reiterar de novo que tamén este punto, como as obligacións económicas non están determinadas, serán sometidas de novo a informe e ratificación polo Pleno. Ten a palabra a concelleira do Partido Socialista para... Ai, perdón, secretario. A Comisión Informativa de Cultura, Turismo, Deporte e Comunicación ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, aprobar os estatutos para a creación da denominada Asociación de Concellos do Ulla, integrándose o municipio de Silleda na citada entidade. E segundo, facultar a alcaldesa para a asinatura da constitución da citada asociación ou calquera outro trámite requerido para a conformación da mesma. Ten a palabra a concelleira do PSOE para a súa explicación. Ben, pois, bo día a todos e a todas. O que se somete hoxe a aprobación, como ben dicía a alcaldesa, a aprobación deste pleno, pois non é máis que a integración do Concello de Silleda na Asociación de Concellos do Ulla, unha entidade pois coa que se pretende dar esa forma xurídica ao grupo de municipios que participamos pois dende hai xa máis de 10 anos no programa Goza do Ulla. Como digo, pois Silleda, dende o ano 2013, está presente nese programa de roteiros que sirven para difundir o noso patrimonio natural, turístico e histórico, o noso e o dos 19 concellos restantes que atravesa o río Ulla, dende o seu nacemento en Antas de Ulla ata a súa desembocadura en Vila García. A idea de crear unha asociación xa non é nova, se falou xa hai tempo e agora, tuvemos unha última reunión, teñen vostedes a acta a súa disposición tamén no expediente no Concello de Touro pasado o mes de marzo e, creemos que é o momento de dar ese paso adiante dando a conformidade a eses estatutos. Uns estatutos nos que, se fixan pois os obxectivos e tamén o que será o funcionamento desta asociación sen ánimo de lucro. E dende o Goberno Municipal, pois, o igual que aconteceu no seu día coa Asociación de Municipios do Camiño de Inverno, no que tamén estamos, pois consideramos que vai a ser algo moi positivo para Silleda. Ter unha asociación tamén nos permitirá non só coordinar mellor as actuacións e mellorar a xestión deste grupo de 20 concellos, senón tamén pois a posibilidade de optar a subvencións públicas pois que nos axuden a poñer en marcha actuacións que sirvan para poñer en valor o noso territorio. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, nos en relación con este punto, como ben dixo a concelleira, pois é unha colaboración que se estaba dando entre os distintos concellos polo que discorre pois os cauces do río Ulla, vense colaborando e facendo algunhas actividades de maneira conxunta, co cal pois esta creación da asociación pois o que viría un pouco a facilitar ese tipo de actuacións e poder desenvolver pois outras actuacións novas, co cual vimos simplemente pois a intentar darlle unha forma na que sea máis fácil para os concellos desenrolar estas actividades que, como decimos, xa se viñan desenrolando, por tanto non hai nada novo, xa sabemos o que se viña facendo. O que sí, dado que os estatutos non están todavía aprobados e o que se pretende formalizalos e participar como membros fundadores de dita asociación,
si hai un punto no que nos gustaría que se explorase cos distintos concellos e se pusese en riba da mesa pois, a posibilidade, sobre todo, en canto o que son as obrigas do Concello e en canto a participación económica en dita asociación. Tal como está redactado nese borrador de estatutos dos que se nos deu traslado, esa participación faise en función da poboación de cada un dos concellos. Entendemos que é unha forma que se pode ter para esa participación, pero tamén é certo que realmente o Concello de Silleda, o treito que ten de cauce do río Ulla, pois é un treito moi limitado, o sea, que se limita pois a parte final no Concello de Cira. Polo tanto, dado que parte desas actuacións ou intervencións pois teñen tamén previsto facer actuacións de limpeza e actuacións de conservación no río, entendemos que, o mellor, unha maneira de poder repartir os gastos de maneira máis equitativa sería facer esa aportación en función dos kilómetros de cauce que teña cada un dos concellos que forma parte de dita asociación. É dicir, ao final podemos ver como, por exemplo, o Concello de Cruces ten moitísimos máis kilómetros que o Concello de Silleda de cauce do río Ulla, ou concellos máis pequenos que van a facer unha aportación máis pequena a dita asociación que o faría ao Concello de Silleda, e, polo tanto, entendemos que sería un reparto máis xusto e máis equitativo entre os distintos concellos que ese reparto se faga en función dos kilómetros de cauce que ten cada un dos concellos. Por lo tanto, gustaríanos que dende o Concello de Silleda se plantease esta posibilidade aos distintos concellos, porque entendemos, como decimos, que é a forma máis equitativa e máis xusta de facer o reparto das cuotas que lle corresponderían a cada concello, e, por lo tanto, que se fagan estes traballos a fin de poder modificar este borrador de estatutos e poder aprobar uns estatutos que realmente sean máis aceitados para o noso Concello e entendemos que para todos os concellos. Ten a palabra o BNG. Dende o BNG consideramos moi boa nova a creación desta asociación, porque creemos que permitirá que se desenvolvan as actividades de mellor maneira, en conxunto, e máis así un mellor acceso ás subvencións. Si que queremos poñer de manifesto e que quede constancia que, tal e como din os propios estatutos, que promoven a defensa do patrimonio natural e histórico-artístico da Ribeira do Ulla, impulsando actuacións de limpeza, eliminación dos vertedoiros e exixindo saneamento de vertidos que rematan no río, procurando a colaboración financiera de outras administracións. Neste sentido, sí que queremos que os concellos todos que van formar esta asociación pois sí que sean contundentes e se posicionen en contra de calquer tipo de proxecto que poida atacar tanto a diversidade como o patrimonio, calquer tipo de actividade productiva ou de ocio que teña relación directa co río Ulla. E con estes proxectos, neste caso estamos nos referindo a proxectos como son Altri, como é o vertedoiro de Campo Marzo, como son as plantacións intensivas de viño nas marxes do río Ulla, na zona, ou a mina de Touro. Ten a palabra o Partido Socialista. Bueno, volvo a repetir un pouco o que se dixo no debate do punto anterior. O que estamos debatindo hoxe é a integración, non estamos concretando nada no tema económico, que é o único que parece que non ten claro o Partido Popular. Eu creo que xa o comentei tamén na comisión, non? En todo caso, a aportación vai a ser casi que simbólica. Vale. Cando se empezou a traballar nestos estatutos, foi xa fai varios anos, e a verdade é que non houve ningún problema entre todos os concellos que formamos parte, e cada concello somos conscientes de que temos as nosas peculiaridades, non? Silleda, como vostede ben di, ten un tramo de pouco máis dun kilómetro na parroquia de Cira, e temos a particularidade de que ademais é aí onde se xuntan, na praia fluvial de xunta dos ríos, o río Ulla e o río Deza. Polo tanto, a posibilidade que plantexa vostede de establecelo por tramos, pois a verdade é que ningún dos concellos o plantexou. Nós o que queremos con esta asociación é traballar dunha maneira conxunta para promover, para defender o noso territorio e para seguir organizando estas rutas, pero tamén para facer outras moitas cousas, non?
Estos son os estatutos, todos demos a nosa conformidade. En todo caso, se vostede os leu, verá que na disposición adicional última aínda ten que haber unha asamblea na que se fale de cuestións como o reparto das aportacións e será aí onde fixemos, repito, o que estamos aprobando hoxe, integrarnos nesa asociación. Nada máis que eso. Estamos ya con el último turno, ¿sí? Sí. Turno do Partido Popular. Sí, precisamente como somos conocedores do momento no que nos encontramos, entendemos que é o momento de facer ou de poder facer aportacións a eses estatutos que se pretenden firmar e é polo que solicitamos que se valore esa posibilidade porque entendemos que sería o máis xusto e sería o máis equitativo para todos os concellos. Por lo tanto, pedimos que, ainda que non se houberan planteado con anterioridade outro tipo de alternativas en canto á financiación, pois, dado que se está dando autorización para a adhesión, entendemos que a adhesión se vai a facer con a aprobación duns determinados estatutos, que antes de facer esa adhesión con eses estatutos e a aprobación de estatutos, que se valore esa posibilidade cos distintos concellos, que se faga ese traballo dentro do Concello de Silleda, porque entendemos pois que o máis razonable para o noso concello. Por lo tanto, como decimos, non tería ningún sentido que tendo pouco máis dun kilómetro de cauce, cando estamos falando tamén de actuacións de limpeza e demais cuestións, pois que teñamos que contribuir pois, na mesma contía que outros concellos que teñen moitos máis kilómetros de cauce. Nos simplemente facemos esa proposta, que se valore, que se faga o traballo para discutilo co resto de concellos e intentar incluir esa modificación nos estatutos antes da adhesión e da aprobación ou a fundación e a aprobación dos estatutos que rexerán esta asociación. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pois procedemos a votación. Eu, sin antes sorprenderme moito de que por parte do BNG se diga que esta posibilidade vai a posibilitar un mellor acceso a subvencións, cando fai un anaco acabamos de perder a incorporación dunha subvención que afectaba a veciños de Silleda. A posibilidade de pedir subvencións que afectaban a veciños de Silleda. Votos a favor? Votos a favor? Todos. O punto número 3 é o expediente 680/2025 de creación do Consello Municipal da Muller. Ten a palabra a concelleira Ángela Troiciño. Desculpa. Comisión Informativa de Benestar Social, Igualdade, Educación, Sanidade, Xuventude e Normalización Lingüística ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, a aprobación da creación do Consello Municipal da Muller como órgano de participación da veciñanza do Concello de Silleda nas materias de igualdade efectiva entre mulleres e homes e do colectivo LGTBI+, Q+, así como da aprobación inicial do seu regulamento, anexo 1 desta proposta. Segundo, aprobación inicialmente do seu regulamento, anexo 1 da proposta. Terceiro, dar ao expediente a tramitación e publicidade preceptiva mediante exposición do mesmo no tabuleiro de anuncios deste Concello no Boletín Oficial da Provincia por prazo de 30 días hábiles, dentro dos cales os interesados poderán examinalo e expor as reclamacións que estimen oportunas. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica do Concello. Cuarto, no caso de que non se presenten reclamacións en relación coa aprobación inicial do Regulamento de Funcionamento Interno do Consello Municipal da Muller do Concello de Silleda, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional. Bo día. Este terceiro punto é a aprobación do Regulamento de Funcionamento Interno do Consello Municipal da Muller, un órgano que nace coa bondade de ser un espazo plural, aberto e participativo no que se poidan escoitar todas as voces implicadas. Quero engadir, como xa ben dixen nas comisións informativas, que xa se incorporaron as propostas da reunión previa que se tuvo, recollendo así as achegas que se fixeron, e ademais incluíron 4 comisións de traballo, xa que non había ningunha proposta para comisións de traballo, se engadiron 4 comisións de traballo que permitirán unha participación máis activa e estructurada, facilitando o avance dos distintos eixos que se consideran prioritarios en un principio, logo se poderían aportar máis
máis comisións de traballo se fose necesario, se algún portavoz ou vogal o desexase. Nada máis, en principio. Por parte do Partido Popular. Bueno, bo día a todas e a todos. Dicir que dende o noso grupo político agardamos que a creación deste órgano do Consello da Muller permita que o Concello de Silleda avance cara a igualdade real entre mulleres e homes, independentemente de cal sexa o seu xénero sentido ou a súa orientación sexual. Este órgano pensamos que debe servir como canle para propoñer iniciativas e visibilizar todo tipo de discriminacións cara a muller e cara ao colectivo LGTBIQ+. E tamén para detectar necesidades como as que vimos estes días na prensa, cando se falaba de que en Silleda son 13 os casos activos de violencia de xénero, 7 dos cales foron registrados como de baixo risco, 2 deles de risco medio e 1 de risco alto. Engadindo aquí tamén que 3 desas persoas, deses homes maltratadores, foron reincidentes. Tendo en conta isto, pensamos que un dos eixes fundamentais debería ser o desenvolvemento de proxectos de sensibilización, de campañas en contra da violencia de xénero e programas de formación sobre igualdade e diversidade de xénero. Todo isto a través de formación nos diferentes colectivos sociais e educativos, ofrecendo recursos, obradoiros e espazos de reflexión. Pero sabemos que todo isto ten un custe, por eso solicitamos ao Goberno que nos indique a partida presupuestaria que teña reservada para levar a cabo todas estas accións e para que as persoas profesionais do Centro de Información á Muller podan desenvolver o seu traballo do mellor xeito posible. A vez tamén agradecemos a estas grandes profesionais do CIM a súa implicación e o seu bo facer, así como que tiveran en conta as propostas feitas desde o noso grupo político en relación á inclusión de profesionais dos corpos e forzas de seguridade, como a Policía Local e a Garda Civil, e a representantes dos diferentes centros educativos, tanto de educación infantil e primaria como de educación secundaria, e profesionais responsables da atención a mulleres en contextos de prostitución e organismos que atenden tamén a mulleres con discapacidade, porque todos eles teñen que ser partícipes das propostas sinaladas anteriormente. Tendo o Partido Popular de Silleda, estamos convencidos de que o compromiso con unha sociedade igualitaria comeza no eido local. Por iso, o establecemento deste Consello da Muller é non só necesario, sino que é urxente e ineludible. Por parte do Benega. En primeiro lugar, agradecer as técnicas do CIM polo seu traballo a hora de realizar este regulamento. Tamén temos que agradecer que se tiveran en conta todas as propostas, vese que é un consello aberto, onde hai unha participación, porque todos somos responsables para convertir a sociedade nunha sociedade máis igualitaria, e creemos que despois desto, que é o primeiro paso, o que temos é que seguir traballando en conxunto para que en Silleda de verdad se produza un espazo de igualdade en todos os ámbitos. Ben, segundo turno. Solo puntualizar unha cousa. Decir que este Consello é unha ferramenta útil para canalizar propostas, como ben vimos, promover a colaboración entre entidades e dar visibilidade ao traballo que xa se está a facer dentro do noso municipio en materia de igualdade, porque vexo que dis que hai que potenciar, visibilizar, sensibilización, campañas e programas xa se están a facer, en todo caso se farán máis, evidentemente, igual que se está facendo hasta ahora, e ademais é unha ferramenta que permitirá que os colectivos sociais, educativos, sanitarios e de seguridade poidan aportar a súa experiencia e coñecemento, que está moi ben. De todas formas, decir eso, que é un instrumento vivo que se irá traballando sobre ele. Por parte do Partido Popular, Benega. Bueno, remata a intervención, agradecendo a todas as persoas que formamos parte da elaboración deste reglamento, todas as asociacións de mulleres que se acudiron ás primeiras reunións. Creo que é moi importante que se sepa, non, que isto foi un traballo conxunto de moitas persoas. A verdade é que tiñamos que telo traído moito antes, pero sí que realmente as técnicas do CIN estaban á espera de aportacións a través de correo electrónico, porque as únicas que se fixeron foron inboche na primeira reunión e non se concluíron ninguna máis. Ao final, pois, tomamos a decisión de traelo, ainda que faltaban moitas delas que non foron contestadas. Por lo tanto, urgencia sí, traballo sí, recursos tamén, a traballar, que é o que nos interesa
polas mulleres deste Concello. Votos a favor da proposta? O seguinte punto do orden do día o expediente de axudas municipais á creación de emprego. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Informativa de Urbanismo, Emprego, Persoal e Comercio ditaminou favorablemente o presente proposta de acordo. Primeiro, aprobar as bases que rexirán a convocatoria de axudas a empresarios, empresarias individuais, autónomos e as pequenas e medianas empresas do municipio de Silleda para o ano 2025, incorporadas á presente resolución como anexo. E segundo, proceder á publicación das bases na páxina web do Concello de Silleda, na sede electrónica e no boletín oficial da provincia de acordo coa Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Silleda. Ten a palabra por parte do Grupo Socialista a concelleira Estefanía Paín. Hola, bons días. Hoxe traemos as bases de axudas municipais á creación do emprego do Concello de Silleda, apoiando así a posta en marcha dos novos proxectos. Vouche cortar porque eu creo que vas ter que dades acercado un poquinho máis o... Non se dá. Achegado os dous, por favor, porque así. Vale, genial. Este sí. Pode empezar outra vez porque creo que non se grababa, vale? Vale. Bos días. Hoxe traemos as bases de axudas municipais á creación do emprego do Concello de Silleda, poñendo así a posta en marcha dos novos proxectos empresariais no Concello. Este ano contan cun orzamento de 25.000 euros e as solicitudes irán desde 1 de outubro do 2023 ao 31 de outubro do 2025 e con isto queremos incluir ao ano pasado que non se levaron a cabo. Os gastos subvencionables son os de posta en marcha e o funcionamento das empresas, cun importe máximo de 4.200 euros. E foméntase os desempleados de larga duración, as mulleres, o sector primario e a hostelería. Con estas axudas queremos apoiar os emprendedores e animar a toda a xente que aposte por quedarse en Silleda. Este é un programa que se iniciou no 2015 e leva concedidas 66 axudas, con máis de 90.000 euros, exactamente 91.800. Nestes anos e por diferentes causas, 18 destes establecementos cerraron. Pero podemos decir que funcionan, porque supón máis dun 70% de éxito dos casos. Ademais, seguiremos traballando coa Fundación Roberto Rivas, tanto asesorando na creación de novas empresas como na formación, onde o ano pasado realizáronse 8 sesións totalmente gratuitas para os participantes, centradas en competencias digitais, marketing e publicidade, e que este ano seguiremos traballando e realizando actividades para todos os empresarios interesados. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, nos varias consideracións en relación con estas bases. Bueno, agradecemos polo menos que este ano pois se nos de traslado un pouco pois dese balance do que foron as axudas outorgadas hasta ahora e cal foi pois a situación. Facemos un receso? Sí.
Disculpade, é un momento complicado, pero ten a palabra. Bueno, como decíamos, agradecemos ese pequeno avance do seguimento das axudas que se foron dando durante os últimos anos, que viñamos reclamando tamén nos últimos anos, pois que se nos fixera ese balance un pouco para conocer cal era a situación e como estaban funcionando as distintas bases que se estaban, ou as distintas axudas que se estaban outorgando. Simplemente desas 12 non sabemos se son que se pecharon antes do período que tiñan para a justificación e, polo tanto, non chegaron eses 12 meses, ou son incluso posteriormente a eses 12 meses e se fixo ese seguimento de como están actuando, non? Si entendemos que ese seguimento que reclamamos en varias ocasións e do que se nos dou un pouco avance é algo necesario, sobre todo, como decimos, para saber si as axudas que estamos outorgando aos emprendedores están indo no sentido correcto e, sobre todo, tamén avaliar se é preciso facer algún tipo de ou crear algún tipo de iniciativa para acompañar a estes emprendedores nese camiño que moitas veces van surdindo determinadas complicacións no momento no que se empeza, que todos que somos autónomos ou empresarios, realmente ao final sabemos das dificultades que van entrañando e como van evolucionando os distintos proxectos. Por tanto, sí que é algo que se nos gustaría que se crease unha comisión de seguimento en relación con estas axudas. Como ben dixo a concelleira, vimos este ano con estas bases que inclúen xa tamén desde o ano 2023, dado que o ano pasado, a pesar de que foron aprobadas en pleno, finalmente non foron publicadas polo Grupo de Goberno, nunha decisión unilateral do Grupo de Goberno, xa que contaban co respaldo do pleno para poder facelas. Entendemos que, sobre todo vendo a liquidación do exercicio e cos gastos que houve noutras partidas, que houbera sido posible manter estas axudas ao emprendemento o ano pasado. Lamentamos que non fora así e que, por tanto, dentro do Grupo de Goberno se tomase esa decisión de non publicadas. E o que vemos é que, dado que o que se está facendo este ano é xuntar o ano 2023 e o ano 2024 para paliar precisamente esta falta de entrada en vigor o ano pasado destas axudas e, por tanto, que non puderon ser solicitadas polos distintos veciños de Sida, o que lamentamos é que a contía siga sendo a mesma que se facía anualizada durante estes anos. Por lo tanto, si nos gustaría que se hubiera ampliado esta contía para estas axudas, sobre todo, como decimos, tendo en conta que os proxectos que podrán beneficiarse son os relativos aos 2 anos anteriores, dende 2023, e, polo tanto, sí que nos gustaría que se houbera feito este tipo de ampliación na partida. Despois, tamén dúas cousas en relación con estas bases, que eu creo que algunha delas xa se comentou o ano pasado. Vemos que para aqueles emprendedores que soliciten esta axuda e que finalmente non podan seguir co seu proxecto por os motivos que sean durante os 12 primeiros meses, establecese unha penalización para que non podan volver a solicitar esta axuda nos 3 anos seguintes. Entendemos que esta penalización que se fai a estes emprendedores tampouco é aceitada, porque ao final non é que esta sea a única penalización, sino que eses emprendedores que pechan antes deste período de tempo xa teñen que devolver esas axudas que recibiron cos seguros correspondentes e, polo tanto, están resarcindo e reintegrando eses cartos por un proxecto que non saleu adiante. Por lo tanto, establecer a maiores esa penalización de 3 anos sin que poidan volver a solicitar esta axuda, o que ven a castigar o emprendedor, non? E realmente o emprendemento moitas veces compónse de moitos fracasos para conseguir algún éxito. Por lo tanto, como entendemos que esas posibles presuicios que podrían derivarse po Concello por ese peche anticipado dentro deses 12 meses quedarían perfectamente resarcidos, non só ca devolución desas cantidades, sino tamén
reintegración cos xuros desas cantidades, consideramos que esta penalización debería eliminarse destas bases e facilitar que calquer persona que sufra un traspeno en etapa emprendedora non teña que esperar 3 anos para volver a iniciar un proxecto. Cuestión distinta sería que realmente non se poderá chegar a facer efectiva esa reintegración. Pode ser que o mellor solicitando esa reintegración por determinados motivos económicos o Concello non sea capaz de recuperar. Nese caso, como circunstancia adicional, dado que o Concello non dá recuperado eses importes, que se estableza esa penalización alternativa, podría ser asitada, pero non no caso de que se recupere efectivamente ese investimento. E despois, tamén consideramos asitado que nesta anualidade o Concello se dé conta de que é preciso incentivar ou otorgar unha maior puntuación ou intensidade aqueles proxectos de hostelería que son tan precisos para o noso Concello e que estamos vendo que se están desenvolvendo na nosa vila. Por lo tanto, entendemos que é unha boa iniciativa e que é unha cuestión que agradecemos dende o propio Partido Popular. Por parte do BNG? Sí, comezar preguntando porque fixose mención a algún tipo de análise sobre o resultado destas axudas e eu, a verdade que este pleno era bastante denso tal, eu non sei se había no expediente algún informe que analizase este tema, porque eu iba precisamente, perdoádeme se así, pero eu iba precisamente comezar a miña intervención dicindo o mismo que xa dixemos o ano pasado, que nos gustaría que se avaliase con algún informe que se analizase a que sectores efectivamente se destinaron estas axudas ao largo destes anos e cal foi a súa efectividade. Ademais de decir aquí a cifra do 70% que nos decía a concelleira, pois un informe que avalíe porque dar cartos a fondo perdido está moi ben, pero temos que saber se o estamos facendo ben e para reorientar estas axudas, porque o mellor estamos realmente tirando cartos en proxectos baldíos. Eso por unha parte. Creo que sería moi necesario que o Concello analizase se o que estamos facendo ten sentido económico. Porque, claro, a promoción económica non pode basearse simplemente en dar unha subvención a fondo perdido a quen queira montar o seu negocio, senón que debería ir acompañada de outras medidas que sirvan para que formar a esas persoas que abren un negocio e apoialo na toma de decisións estratégicas, nas fases iniciais, explicarles que ao mellor determinados tipos de negocio non teñen viabilidade, orientalos hacia onde poden ir, hacia as axudas que poden conseguir, non é só darlles un curso sobre como usar as redes sociais, que diso últimamente saben moito. Esa é a verdadeira promoción económica que debería facer un Concello, non simplemente lavar a cara entregando subvencións que moitas veces, por desgracia, terminan en fracaso por falta de acompañamento. Por outra banda, analizando as bases en sí, nos hai 2 puntos que quixéramos recalcar. Por unha parte, sumámonos tamén á petición que fai o Partido Popular respecto a esa penalización para quen abreu un negocio e pecha antes dos 12 meses. Esas persoas xa están resarcíndose co Concello, tendo que devolver os cartos, por lo tanto non ten sentido volver penalizalos, sempre que efectivamente se liquide esa débeda co contribuinte que recibeu esa subvención, sempre que reintegre, debería non estar penalizado. E nós, si queremos chamar a atención, e aí discrepamos que parece ser cos outras forzas deste pleno, respecto da inclusión dun plus de 20 puntos de valoración, é dicir, hasta un 15% na puntuación máxima para sectores de hostelería e restauración por unha suposta escaseza de servizos, e xustificano dicindo que a hostelería é fundamental para garantir un crecemento sostible e equilibrado. Unha frase estupenda, sacado seguramente de alguna inteligencia artificial. Nos desde o BNG, por suposto, estamos de acordo en que precisamos hostelería, do mesmo modo que precisamos ultramarinos nas aldeas, librerías, peluquerías, panaderías e todo tipo de comercio. É dicir, estamos a favor de que todo o comercio que un emprendedor queira implantar en Silleda, pero non vemos correcto primar o sector da hostelería sobre o resto. É dicir, se eu presento un proxecto viable para abrir X negocio, o que sexa, fan falta moitos comercios en Silleda,
por que vai recibir o mismo proxecto que está ao lado por ser unha hostelería máis puntos. Non vemos que sexa precisamente o sector económico que teña que primar sobre os demais. Por certo, falando desto, do sector da hostelería, aproveitamos para desexarlle éxitos á Concelleira de Medio Rural na apertura do seu novo local de hostelería. Entendemos que non ten nada que ver unha cousa con outra, que este ano se prime a apertura da hostelería con que a Concelleira de Medio Rural abra un bar. En todo caso, e por resumilo, nos, xa digo, estamos a favor de dar axudas económicas ao emprendemento. Creemos que a Concellería de Promoción Económica debería facer algo máis ademais de dar estas axudas, e estamos en contra de dar máis puntuación só aos bares sobre o resto de comercios, polo que pedimos que se suprima ese plus nestas bases. Por lo tanto, nos anunciamos o noso voto en contra en tanto non se corrixa esta cuestión. Ten a palabra o Partido Socialista. Bueno, primeiro, con respecto aos procedementos, sí, no listado que levamos, o control de todas as axudas que se levan, con nombres, apelidos, a cantidad de cartos que recibiron, a que se dedican, todo levas un control. Cada certo tempo vais actualizando a lista e levas un control de todo o que se leva dado desde o primeiro ano que se empezaron a dar as axudas. Vale, dos 18 que cerraron, vale, sí que é verdade que houve 3 que cerraron antes dos primeiros 12 meses, vale, sí, e iniciáronse procedementos para o reembolso deses cartos, vale. O seguimento, bueno, creo que xa lle contestei, as contías aumentáronse, empezáronse con 10.000 euros o primeiro ano, seguíronse, o último ano que se deron foron 15.000 máis 5 de ampliación, este ano aumentamos a 25.000, vale? Se estas contías non foran suficientes, pois po ano que ven, cando volvan salir, pois sí, mirarase para poder adaptalas ás necesidades que fagan falta. A penalización, bueno, poderíase mirar. A ver, aquí estamos falando dunhas axudas do Concello, vale? E se fixera falta modificalas, porque se xa se a reinversión lle parece suficiente, pois sí, pódese falar, e po ano seguinte pódense eliminar esa penalización. Co acompañamento, aparte de traballarnos cos empresarios e calqueras dúdas que teñan poden vir falar con nós e preguntarnos o que faga falta, tamén traballamos coa Fundación Roberto Rivas. Vale, nese convenio que temos, eles teñen todas as axudas á iniciación dos empresarios que teñan dúdas o que queiran facer, vale, porque nese convenio está firmado así, para que poidan axudarlles no que faga falta desde o principio. Ademais de ternos a nós en todo o que faga falta tamén e calqueras dúdas ou se teñen calquer problema cos papeles ou con eso, a Fundación Roberto Rivas tamén se encarga de asesorar e de axudarlle na mellor maneira posible. Vale. Que hai negocios que non siguen adiante? Pois claro que non. A ver, levamos 10 anos cas axudas. En eses 10 anos, por moitas causas personales de cada un, pois seguro que moitos negocios cerraron. Igual que este, a pandemia e moitas cousas. Vale, nós o que temos que estar é axudando os empresarios co que podemos. E isto é o que podemos facer. Aparte que seguro que moitas cousas máis. Pero nós temos que apoiar. E queremos que isto funciona. Porque que teñan máis do 70% de éxito, pois está bastante ben. Por parte do Partido Popular. Sí, bueno, como ya decíamos, agradecemos que por lo menos este ano nos traigan estes datos, porque como decimos é unha novidade con respecto aos anos anteriores, nos que nin siquiera se traían eses datos e aparte se nos decía que ese seguimento teríamos que facer dende a oposición. Co cual, bueno, inda que, como decimos, nos parece insuficiente e por eso lle propoñemos que se cree unha comisión para facer ese seguimento, entendemos que ese seguimento non debe ser só ese listado actualizado de establecementos ou de persoas ás que se lle dá axuda. Evidentemente, eso é unha obligación inexcusable do Concello porque precisamente entra dentro do plan de fiscalización desas axudas que se están dando, co cual, evidentemente, se non se fixera nin siquiera eso, pois sería unha situación bastante grave. O que estamos dicindo é que esa comisión, igual que tamén se estableceu ou se dixo polo voceiro do Bloque Nacionalista Galego e que o ano pasado
pedimos entre os dous grupos, entendemos que se debe facer ese seguimento e ese acompañamento dende o Concello, non? E poñer eses recursos para, como decimos, ver si donde estamos actuando realmente está producindo os efectos que son necesarios. Mais alá de cuestións puntuales que se lle poda axudar desde a Fundación Roberto Rivas, que fai un excelente traballo con todos os proxectos innovadores e con aqueles proxectos que desean implantarse, pero si realmente o que estamos facendo e a donde se están indo eses cartos realmente están obtendo eses beneficios que esperamos, non? Porque aparte temos que ter en conta que estas bases mudaron o seu nombre por aquelas de bases para a creación de emprego, é dicir, non sabemos se realmente o que se está surdindo con estas axudas que lle estamos dando está realmente fomentando non só o autoemprego, sino tamén que se vaya creando e que sean proxectos que vayan medrando e que teñan un certo percorrido. Por lo tanto, entendemos que esa comisión de seguimento é moi necesaria para poder avaliar se o que estamos facendo é o correcto, se realmente está tendo esa repercusión que estamos buscando destinando esas cantidades, se en relación cas cuantías é certo que foran medrando nos últimos anos, e creo recordar que a que ven este ano é semellante, se non igual a do ano pasado, pero tamén é certo que, como decimos, o que se está traendo son 2 anos porque o ano pasado decidiron non publicarse e, por lo tanto, que non entraran en vigor. Entendemos que esta contía debería de subir e, por lo tanto, ampliala para que esa parta con unha cantidad suficiente para facer frente a eses 2 anos o que se pretende paliar por non habelas publicado o ano pasado. A penalización, evidentemente que determinados negocios cerran, eso sabémoslo todos, non é ninguna novidade, pero sí que é certo que esas penalizacións teñen que ir en consoancia con que realmente se lle produzca algún menoscabo, algún presuicio ao Concello. Como decíamos, non nos parece razonable que aquel emprendedor que, por os motivos que sea, fracase a súa iniciativa antes dos 12 meses e que realmente efectivamente reintegre esas cantidades, incluso cos xuros, co cual non hai ningún presuicio para que se produzca esa penalización, se lle penalice ou se lle castigue con eses 3 anos a maiores sin poder levar a cabo outro novo proxecto de emprendemento. Por lo tanto, nos entendemos que esta penalización é un castigo innecesario aos emprendedores. Que se nos veña a decir que xa viraremos para o ano que ven, cando xa se planteou o ano anterior, que a Comisión de Seguimento, cando xa se planteou tamén o ano pasado, e seguimos nas mismas, entendemos que non é algo aceitado neste momento, é dicir, son cuestións que se poden modificar, que se poden incluir, que se poden levar a cabo sin ningún problema con estas bases e, por lo tanto, correxilas e sacalas dunha maneira aceitada e que dunha maneira beneficiosa para os distintos emprendedores. Por lo tanto, solicitamos que se elimine esta penalización e, sumámonos as puntualizacións tamén que dende o voceiro do bloque se fixeron que, de unha maneira, ao mellor un tanto máis sutil, fixemos dende o Partido Popular. Sí. A ver, por contestar a concelleira, nós sabemos que este goberno xa viña de antes, gústalle moito externalizar a súa actividade e non asumilo, e así fixeron enseguida rapidiño que a promoción económica a través da Fundación Roberto Rivas. Como aquí non hai moitas ganas de traballar no goberno, pois externalizámoslo nun terceiro e firmaron un convenio. Parecenos estupendo, pero o que lle queremos dicir é que facer un curso de marketing digital ou axudarlle a un empresario a montar os seus estatutos está ben, pero iso non é a promoción económica. Aí o que demostran é o seu descoñecemento do que ven sendo a promoción económica e o mundo do emprendemento, que necesita unha visión moito máis estratégica, unha axuda para explicarlles a viabilidade do seu negocio, as subvencións ás que pode acceder, en fin, moito máis que facer un curso de marketing digital.
volvemos a insistir no do informe, efectivamente, o sea, os datos están ben que os teña o Concello, o que queremos é saber o resto do pleno que representamos a Vila de Silleda. Queremos saber a quen lle estamos dando axudas, a que sectores, e se iso ten unha continuidade ou non. Eu creo que é unha petición bastante lexítima analizar as subvencións, a efectividade das subvencións. Eu creo que hasta é un requisito legal, se me apuran, se nos poñemos a revisalo. E por último, pois unha vez máis, por incidir, e máis al lado dos chascarrillos, que, bueno, poden ter certo trasfondo o tema das aperturas dos bares, Silleda o que precisa, ademais de bares, é xente nas rúas, hai que dinamizar as rúas, e unha vez que veña a xente, pois haberá consumo, haberá máis, a hostelería funcionará mellor e non pechará, os comercios poderán funcionar mellor, pero vostedes queren poñer o boi por diante o carro por diante dos bois, e que por abrir bares, de repente isto vai ser a dinamización absoluta e vai vir xente de Lalín de Cruces a consumir os nosos bares. E iso vai explotar Silleda económicamente e socialmente. Pois non, é un engano de sempre, parece mentira, o sea, que teñamos que a estas alturas da película pois estar dicindo que non. Silleda o que precisa é actividade e xente, e iso vai dinamizar e traccionar todo o comercio. Entonces, a nos parecenos moi injusto que se queira primar os bares, dándolle 20 puntos, que é os mesmos puntos que se lle dá a un negocio innovador. Vostedes din, apoiamos os negocios innovadores. Xenial, eso sona moi ben e está ben facelo. Os mesmos puntos que se lle dá a un negocio innovador que poida abrir, dánselle a un bar, polo mero feito de ser un bar que todo o meu apoio ao sector da hostelería, eu son propietario dun restaurante e sei o difícil que é, pero vamos, nesta rúa, por exemplo, o que hai son bares, o mellor faltan outro tipo de comercios, dinamizar, o que falta é precisamente ultramarinos, peluquerías, etcétera, máis cousas, máis actividades, máis comercio. Por lo tanto, nos parecenos injustísimo, e si queremos recalcar unha vez máis, pois que nos parece que chamativo que coincida coa apertura por parte da Concelleira de Medio Rural dun local de hostelería. Sí que nos parece moi chamativo e hasta nos parece que non ten ningún sentido. O sea, non se justifica de ninguna maneira que este ano os bares leven 20 puntos máis que o resto de negocios que queiran abrir un negocio. E só atopamos unha explicación que é esa, porque desde logo unha explicación económica non existe. Por parte do Partido Socialista. Con respecto ao tema da hostelería, este foi un tema que nos pediron, máis que nada, a parte da xente, por peticións da xente que organiza cousas en Silleda, como as oposicións e demais actos. Vale, sí, que foi un tema que se tratou ca Asociación de Comerciantes de Silleda, vale, tamén se hablou con eles e tamén estaban de acordo en meter este plus para a hostelería. Entonces, así o fixemos, vale? A petición da xente máis dos comerciantes de Silleda. Con respecto tamén a nosa concelleira, decirlle que se leu as bases para poder pedir axuda hai que vir do desempleo, vale? Para que poidas ter acción, para que podas pedir. Un dos requisitos é que sea unha persoa desempregada, vale? Non sei se está empregada ou non. Bueno. Pois entonces debería informarse, vale, antes de comentarlo. Pero non, por eso mismo, pero me refiero, eu tamén estou dicindo, vale, para poder ter acceso ás bases e solicitalas, hai que ser unha persoa desempregada. Vale. Pois hai que informarse igual antes de decirlo. Entonces, eso é con referente á hostelería, inclueuse por ese motivo, porque non lo pediron. Eu, para remate do debate, o concelleiro do Partido Popular repitou varias veces que nos fomos os que decidimos deixar o ano pasado estas bases en sacar, e o goberno que fixo foi ajustar os seus gastos todo o que puido para conseguir cerrar o ano con éxito a pesar de vostedes. Recordolles que eu advertín de que se non se facía a aprobación daquela modificación de crédito teríamos que recortar nas axudas á ciudadanía. Eu advertín, e ainda así votaron en contra e nos obligaron. E vou repetir, conseguimos cerrar o ano con éxito a pesar de vostedes.
E respecto ao BNG, eu de verdade lamento moitísimo a intervención de hoxe, Xerardo. Solen me gustar moito as túas intervencións, hoxe non me gustou nada. Primeiro, porque cando falas de formación en fases iniciais dos negocios, e cando falas de que nos gusta externalizar e que municipalizamos incluso os servicios da Fundación Roberto Rivas, eu te recordo, e deberíades ir a visitalo, que a Fundación Roberto Rivas é un polo de emprendemento da Xunta de Galicia, que fai precisamente o que te estás exigindo que faga o Concello. Por lo tanto, temos un servicio autonómico que fai o que ti nos estás pedindo que fagamos nós aquí, cunha fundación silledense, e que ti estás cuestionando, por lo tanto, o seu traballo. E eu lamento moitísimo que antes de informarte fixerades unhas acusacións tan severas como as acabades de facer. Me pareceu realmente que non quero utilizar a palabra que me sale da boca, pero me pareceu unha situación de auténtica sinvergüencería. Non se pode acusar unha persona, non se pode acusar un goberno de intentar favorecer un concelleiro seu sen conocer previamente a situación. Pero me pareceu todavía máis sinvergüencería que cando estabas ti referíndote a eso na bancada do Partido Popular, un concelleiro que se rieu cando en esa bancada sí hai un concelleiro que recibeu unha axuda deste concello para abrir o seu negocio. Por lo tanto, risas as justas. Risas as justas. Eu creo que sabemos todos a que me estou referindo. Risas as justas. E segunda, eu creo que entendín que van a votar ustedes en contra desta proposta. É a segunda vez que as súas políticas impiden a aprobación destas axudas e hoxe a verdade é que marchan daqui cubertos de gloria, porque van a impedir que podamos sacar estas axudas públicas, como impediron tamén que votou ca súa abstención que nos podésemos incorporar a comunidade enerxética, que van salir ahora axudas do INEGA, que hai unha línea de axudas do INEGA que é planificación enerxética, que se obligaba que o Concello fora socio desa comunidade enerxética. Vamos a votar. ¿Votos a favor? Non, xa terminamos o debate. ¿Votos a favor? Pero que... Sí. Vale. Quero deixar claro que ese concelleiro acudeu a estas axudas en igualdade de condicións que o resto dos solicitantes, sin que se fixera ningún tipo de distinción para o seu sector e que, polo tanto, tiña perfecto dereito a poder acudir. Co cual, eso sí que é rastrero, sobre todo cando vemos que dende o grupo de goberno se lle estaba dando de maneira directa, reiteradamente, contratos incluso ao irmão do anterior alcalde. Vale? Entón, vamos a avisar eso claro. Non hai ningún problema e, se non... Pois pide ao seu concelleiro que non se ría ni faga moza do resto dos concelleiros desta corporación. Vamos a votar. Votos a favor da proposta. Respetar eso. E rogámosle que retire da orden do día, rogámoslle que retire esas afirmacións en relación co concelleiro do Partido Popular. Non retiro nada. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Perfecto. Vamos ao seguinte punto do orden do día, que é o convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías do seu corpo de policía local e as plazas de auxiliares de policía local entre a Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes da Xunta de Galicia e o Concello de Silleda. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Informativa de Urbanismo, Emprego, Persoal e Comercio ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, aprobar o convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías do seu corpo de policía local e as plazas de auxiliares de policía local entre a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia e o Concello de Silleda. Únese a esa proposta como anexo ao mencionado convenio. Segundo, encomendar á Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia as competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para o acceso á escala básica do seu corpo de policía local e as plazas de auxiliares de policía local, nos termos recollidos no convenio. Terceiro, remitir certificado do acordo plenario xunto co texto do convenio á Consellería de Presidencia, Xusticia e Deporte da Xunta de Galicia e a Academia Galega de Seguridade Pública. E cuarto, facultar a alcaldesa para a firma do convenio e de cantos documentos sexa preciso para a consecución deste acordo. Ten a palabra a concelleira do Partido Socialista.
Ben, pois, como o seu nome indica, o nome deste punto na orden do día, a finalidade última e única que deste convenio é pois delegar na Administración Autonómica, na Xunta de Galicia, as competencias para convocar e tamén xestionar pois os procesos selectivos para as prazas de Policía Local neste concello. Como saben vostedes, na oferta pública de emprego para este 2025, entre outras, pois inclúen 2 prazas do Corpo de Policía Local, unha para un axente por quenda libre e outra de oficial por promoción interna. E, bueno, consideramos que esta pois é unha boa oportunidade para o Concello de Silleda, vai a ser beneficiosa, pois tendo en conta o déficit que temos no noso Concello en canto a técnicos superiores e o volumen de traballo que teñen actualmente e tamén tendo en conta pois a posibilidade que nos ofrece a Administración Autonómica para realizar estes procesos selectivos a través da Academia Galega de Seguridade Pública, que, como saben, é un organismo que ademais está aquí no veciño Concello da Estrada. Simplemente por facer un pouco de balance, dicir que na actualidade son 92 concellos de Galicia os que xa teñen delegado as súas competencias para os procesos de selección de Policía Local coa Xunta de Galicia e a través deste convenio de colaboración que se puxo en marcha no ano 2017. E neste convenio sí que non hai obrigas económicas para o Concello, por si teñen a tentación de comentarlo. Ten a palabra o Partido Popular. Sí. Bueno, nos, en relación co que se comentou, e dado que se nos culpaba a nos de non sacar adiante as bases anteriores o ano pasado, recordamos que houve máis de 45.000 euros en gastos en Estamos no debate do punto número 5. Limítese a debatir sobre o punto número 5. Limítese a debatir sobre o punto número 5. Creo que esa está. Retiro a palabra se a primeira, o primeiro aviso, limítese a falar do punto número 5. Esa é a cuestión, igual que nestas cuestións, igual que fixo usted calificando anteriormente de sinvergüencería o feito de non retirar o que dixo, podemos entender un calentón no momento determinado, pero o que dixo xa non é unha sinvergüencería, sino que é unha maldad das... Voulle dar o segundo aviso, limítese a debatir sobre o punto número 5, que é o orden de orden. Polo de moi bo grado, pero non vamos a permitir que se fagan as insinuacións que se fixeron, sobre todo que bagase que teñen ustedes detrás. Mire, en relación co tema do convenio da Policía Local, a verdad que foi unha iniciativa plantexada desde a Xunta de Galicia para darlle esa axuda aos distintos concellos nun proceso selectivo que é complexo e, polo tanto, que é bastante costoso para os distintos concellos e para os concellos pequenos o poder afrontalo. Por lo tanto, entendemos que foi unha boa iniciativa por parte da Xunta de Galicia, da que hoxe se vai a poder beneficiar o Concello de Silleda, e, por lo tanto, entendemos que non tería ninguna lógica que se iniciase un procedimento independiente no Concello para facer esa selección de personal cando temos a disposición esta oportunidade dende a GAS e tamén proposta pola Xunta de Galicia. Por lo tanto, damoslle a benvida a que se faga esta adhesión, que se poidan aforrar recursos do Concello, que podan ir a outras partidas como as que non se dedicaron o ano pasado para os emprendedores e, por lo tanto, que teñamos máis recursos disponibles ou utilizar eficientemente aquelas ferramentas que nos pon a nosa man a Xunta de Galicia. Ten a palabra, Bonega. Pois votamos, entonces, votos a favor? Unanimidade. Punto número 6, expediente 214/2025 de aprobación inicial de modificación puntual número 1 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Silleda no Polígono Industrial Área 33. Ten a palabra o Partido Popular? Non, sí. Hoxe non te quero deixar traballar. A Comisión Informativa de Urbanismo, Emprego Persoal e Comercio ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual número 1 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Silleda
no polígono industrial Área 33 nos termos que obran no expediente. Segundo, a modificación aprobada inicialmente con todos os documentos integrantes do expediente tramitado, incluído o informe de sostenibilidade ambiental, será sometido simultaneamente ás consultas previstas no documento de referencia e o trámite de información pública durante un plazo de 2 meses mediante informe del Instituto de Estudios del Territorio, remisión a la Dirección General de Emergencias e Interior para que valore la necesidad de solicitar el informe de la Comisión Gallega de Protección Civil. Y, por último, el cuarto punto es remitir o expediente á persoa titular da Consellería competente en materia de urbanismo para que emita informe tras realizar as consultas pertinentes. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, nos en relación con este punto, pues é unha modificación que temos que traer, pois dadas moitas eivas que se están mostrando no Pexón, aprobado no seu día. Esta era unha circunstancia que non estamos falando dunha modificación que veña pois motivada por unha circunstancia nova, sino que era algo que xa se sabía con anterioridade do Pexón, pero bueno, como moitas outras que están pendentes e que nos gustaría que se tuviera a mesma celeridade para solventar pois as distintas dificultades que se veñen planteando en relación con outros veciños do Concello e solucionar, pois, como decimos, esas eivas cas que parteu o Pexón, que xa, pois, moitas delas foron postas de manifesto naquele momento e que este grupo aprobou porque ao final era pois, un mal menor dentro da situación na que nos atopábamos. Por parte do BNG? Ben, en relación a esta modificación, nós como BNG estamos a favor, porque ao final ven a reflectir o que é a realidade que hai a día de hoxe no polígono. En todo caso, sí que nos queremos chamar a atención, poñer de manifesto aquí, pois, esta chapuza, que entendemos que, bueno, isto achacarase a un erro dos técnicos, pero recordamos que temos un Pexón que en 2 anos que ten de vixencia, pois xa foi modificado 2 veces, e anticipamos que igual precisa unha nova modificación para solucionar o terreo do albergue da Bandeira. Por iso queremos tamén saber e que se diga claramente canto lle custa isto ás arcas municipais, tendo en conta todos os informes que se nos presentaron e que foron precisos para levar a cabo esta modificación. Entón, canto custaron eses servicios para a redacción da modificación, quen os vai pagar e se o propio goberno vai asumir a súa responsabilidade por este erro e as consecuencias que ten tamén para as arcas municipais. Xa imaginamos que isto non o vai facer porque ao final a culpa pois sempre é doutros e ao final quenes pagan pois son os veciños e veciñas de Silleda. Os plans xerais de ordenación municipal de todos os concellos do mundo, se os teñen en outros países, pero por lo menos aquí en España e aquí en Galicia, son documentos vivos. Teñen unha duración de 20 anos. E son documentos vivos. E todos e cada un deles se someten constantemente a modificacións puntuais. Por erros, por cambios, ou porque ten a consideración que os gobernos municipais decidan, como a creación de máis suelo, o desenvolvemento de áreas específicas e demais. E eu espero e confío que ao largo destes 20 anos de vida deste Pexón teñamos que pagar moitas modificacións puntuais porque moitas delas servirán para resolver algún problema a algún veciño, en este caso, se lle resolve un problema a Sogama, pero moitas servirán tamén para a creación de novos espacios, para a creación de novas instalacións, para a creación de novas urbanizacións. Por tanto, espero e confío que haxa moitas máis modificacións do Pexón ao largo destes anos. A responsabilidade, eu non teño ningún tipo de dúbida que a responsabilidade sobre calquer erro que supoña no Pexón forma parte do goberno que preparou ese Pexón. Evidentemente, están os técnicos por detrás, que son os que dibuixan, porque eu non dibuixei unha sola línea. E seguramente tiñamos que ter revisado esta modificación do polígono industrial, pero ninguén, nin nós, nin o concelleira Pilar Peón como concelleiro de urbanismo, nin o concelleiro Klaus Brey como concelleiro de urbanismo, nin o concelleiro Manuel Cuiña como concelleiro de urbanismo, nin eu mesma como concelleiro de urbanismo detectamos este erro e que ademais é unha corrección que asumimos con urxencia porque saben vostedes que temos un acordo
con Sogama de venta desa parcela desde fai moitos anos e que isto precisámoslo para concluíla. Por lo tanto, espero que isto sirva como resposta para todos. Se alguén quere facer alguna aportación máis? Non? Pois votamos. Sí, vamos a ver. Partido Popular? Ven usted a decir que son documentos vivos, todos sabemos que son documentos vivos, pero isto non é un documento. Os documentos vivos son documentos vivos porque, como di vostede, van mudando as circunstancias e entonces hai que irse adaptando. Neste caso, non estamos falando de que mudaran as circunstancias, sino que eran circunstancias coñecidas. Co cual que nos diga que espera pagar moitas modificacións como estas cando veñen dun erro manifesto, pois, como ben dixo vostede, do grupo que aprobou o PSON, pois realmente non nos parece unha afirmación aceitada, e este tipo de erros, como ben dixo tamén a voceira do Bloque Nacionalista Galego, son erros que ao final fan que moitos cartos dos veciños se perdan por unha mala xestión, se perdan por unha xestión ineficaz que parece aplaudir a alcaldesa e que, por exemplo, pois, nos deixe, como nos deixou o ano pasado, sin axudas ao emprendemento. Ben, por parte do BNG? Claro que sabemos que son documentos vivos, obviamente pois un pobo pois vai evolucionando e cos tempos hai se que ir adaptando, pero esta modificación deste problema que hai agora xa estaba cando se estaba redactando o PSON, por eso aludimos a eso, agradecemos pois que se diga claramente aquí que se asumen os erros e que se lle dá celeridade e urxencia a estes procesos, esperemos que se fagan con todos. Vale, pois antes de votar, unha aclaración máis. Vostedes aseguran que o erro non parte do PSON. Eu digo que o PSON continuou con ese erro, pero non parte de aí. É importante sabelo. O erro parte dun goberno local do Partido Popular que autorizou a instalación de Sogama e cunha esquina nunha zona verde. Votas a favor da proposta? Unanimidade. Ben. Bonificación, o seguinte punto de orden do día, que é o expediente 871/2025 de bonificación ou exención tributaria do ICIO de Kogami. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos ditaminou a presente proposta de acordo. Declarar o especial interese ou utilidade municipal a efectos do ICIO por concorrer circunstancias sociais, culturais, históricas, artísticas ou de fomento de emprego coa conseguinte bonificación do 95% do ICIO. Ten a palabra o Partido Popular. Sí. Bueno, vemos que o seu paso por Madrid foi ben aproveitado e deixou os pozos do sanchismo que fai que todo sea culpa do Partido Popular, incluso cando estamos falando dun PSON despois de non sei cantos anos e que sufreu 50 modificacións pola súa parte, pero bueno, vale, é o que... Nos remitimos ao orden do día, por favor. Gracias. Sí, sí. Bueno, pois nada, o que decíamos, estamos nestas cuestións. En relación ca bonificación do ICIO a Kogami, pois estamos totalmente a favor de que se faga esta bonificación a unha entidade como Kogami, que presta un servicio moi importante pois no noso concello. Ao final entendemos que todo o que poidamos axudar a este tipo de entidades, non só directamente, sino tamén indirectamente, pois neste caso con estas bonificacións, pois son beneficiosas para estes colectivos e, polo tanto, mostrámonos a favor de que se faga esta bonificación. Por parte do BNG? Nada máis que engadir, o único que tamén estamos de acordo en que se aplique esta bonificación máis que nada polo carácter social da actividade que ten Kogami. Pois logo vamos a proceder a votación. Votas a favor? Unanimidade. Punto número 8, bonificación, expediente 190/2025, bonificación ou exención tributaria, bonificación do IBI. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro,
Declarar de especial interese ou utilidade pública municipal a cada unha das explotacións agrícolas, gandeiras e forestais solicitantes da bonificación que se atopan relacionadas no anexo ao presente acordo por concorrer circunstancias tanto sociais como de fomento de emprego no desenvolvemento das súas actividades. Segundo, recoñecer unha bonificación do 95% da parte da cuota íntegra no imposto de bens inmobles a cada unha das construcións rústicas indispensables para o desenvolvemento das explotacións agrarias, agrícolas, gandeiras ou forestais relacionadas no presente acordo. E terceiro, recoñecer unha bonificación de 50% da parte da cuota íntegra no imposto de bens inmobles a cada unha das construcións rústicas indispensables para o desenvolvemento das explotacións agrícolas, gandeiras ou forestais relacionadas no presente acordo, que se atopan dadas de alta na Dirección Xeral do Catastro como unha única unidade sen separación do uso residencial, vivenda do agropecuario, granxa. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, non sei, en relación con esta bonificación, a nosa postura é ben coñecida desde anos atrás, sobre todo por as IVAs que ten ou que touvo na aprobación este tipo de bonificación, nas que se partía co informe en contra de intervención, precisamente en relación con esas bonificacións do 50%, e que a verdade que teñen a todos estes veciños nun limbo que, como decimos, calquer día teremos un problema e despois teremos que explicarlle aos veciños que o que pasou ou por que lles ven despois este problema. É unha situación que todos estes anos, a pesar dos ofrecimientos e dos ofrecimientos mesmos que se fixo dende este grupo, xa ca aprobación inicial e cas aportacións que se fixeron non se quixeron introducir, pois neses momentos no que o PSOE aplicaba o seu rodillo e aplicaba a súa maioría absoluta sin ter en conta ningún tipo de aportación, e, polo tanto, son circunstancias que, aparte, por ser un agravio comparativo para o resto de veciños de Silleda, cando ao final estamos vendo que se están producindo revalorizacións, que cada vez se está exixindo un maior fiscal neste mismo imposto, ao final non podemos apoiar tal como vamos facendo, mientras non se corrixa esa circunstancia e se adecue esta normativa á legalidade e o que marca a norma do imposto de bens inmobles. Ten a palabra o Ónega. Vamos a votar entonces. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista Galego, e abstencións do Partido Popular. Sí.
Ben, logo deste receso continuamos no punto número 9, expediente 735/2025, modificación de crédito 18 deste mismo ano. Ten a palabra a señora secretaria. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico e Grandes Proxectos ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 18/2025, subexpediente 1/2025, de crédito extraordinario e suplemento de crédito, segundo o seguinte detalle. Tratamentos de residuos de Sogama, 29.292,90. Amortizacións, 76.320,85. Total, 105.613,75. Remanente para gastos xerais, 105.613,75, que fa un total de 105.613,75. Segundo, este acordo será obxecto de exposición pública durante o prazo de 15 días hábiles contado a partir da publicación do anuncio no Boletín Oficial da provincia para que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as alegacións que consideren oportunas. No suposto de que non se presenten reclamacións, considerarase definitivamente aprobada a modificación. E cuarto, a intervención, logo da entrada en vigor do expediente de modificación, procederá a emitir os correspondentes RCs de retención para cada un dos créditos que se conceden. Por parte do Partido Popular. Sí, nos en relación con este punto, bueno, traésenos unha modificación de créditos neste momento, no que se pretende facer unha aplicación tanto para amortización de préstamos como para o pago de determinadas facturas correspondente ao ano 2024. Ao final, bueno, a pesar dos esforzos que se fai desde o goberno municipal para decir que cerraron con éxito o ano 2024 e que todos os males foron por culpa da oposición, o certo é que, como reiteramos na liquidación, vimos exactamente o que aconteceu o ano pasado e como moitos gastos se mantiveron ou se seguiron facendo a pesar de que había facturas sin pagar. A nós isto non nos parece de recibo, entendíamos que tiña que haberse feito na súa anualidade, xa que estamos falando de facturas do mes de setembro e outubro, se mal non recordo, co cual houve tempo durante o exercicio pasado de facer esas modificacións de crédito que posibilitaran facer ese pago, e vemos como estamos no mes de maio traendo estas facturas, mientras o goberno dentro da súa ingeniería presumía diante dos veciños de ter 1.200.000 euros en caixa ao final do exercicio. Ao final vemos que todos esos artificios, que todas estas cuestións que se nos fan continuamente dende o goberno municipal, non poden agochar esas realidades, como neste caso o recoñecemento destas ou modificación de créditos para intentar levar a cabo o pago destas facturas. Pero o certo é que realmente, se salvou o ano pasado, foi en boa parte porque se fixo ou se acordou polas distintas forzas políticas a constitución dun préstamo para poder solventar esa nefasta xestión que se fixo durante os últimos anos. E non deixa de ser menos certo que a constitución dese préstamo foi condicionada a que os remanentes dos sucesivos exercicios se fosen aplicando íntegramente a amortización dos préstamos ou dese préstamo ou daqueles que supuxeran un maior gravamen para o Concello polas súas condicións. E, polo tanto, entendemos que aplicar estes remanentes non a esa amortización, sino a ese pago destas facturas, pois non foi acordado no seu día neste plenario e, polo tanto, entendemos que a modificación de créditos que se nos trae neste momento non é asitada cos acordos e cos compromisos que acordou ou que se comprometeu a alcaldesa para obter ese apoio a esa constitución dese crédito para solventar a mala situación do Concello naquele momento. Ben, por parte do Partido Popular, do BNG. No, quita atrás.
O tema neste punto, é curioso que veña a primeira modificación de créditos e despois o recoñecemento extrajudicial, xusto no punto seguinte, porque, bueno, unha cousa é recoñecer as facturas, que haberá que recoñecelas porque existen e son servizos prestados, pero é curioso este punto da modificación de crédito que nos traen sobre a que se vai destinar os remanentes do ano pasado, e nos que, pues, efectivamente, de repente aparecen 30.000 euros de facturas de Sogama de setembro a outubro, facturas que entendo que xa tiñamos coñecemento delas desde principios de ano e hai 2 meses ou mes e medio cando aprobamos o orzamento do presente ano 2025. O sea, xa sabíamos que no 2025 íbamos ter que pagar de Sogama o que vamos ter que pagar polo propio ano máis facturas atrasadas que estaban aí. Entonces, é bastante chamativo que aparezcan agora e non no procedimento, no paso de elaboración do orzamento, eses saldos. E nós pensamos que se a hora de elaborar o orzamento o souberan e o houvesen posto sobre a mesa, pois poderíase ter dotado un saldo ao mellor se cadra suficiente e non teríamos que agora andar recorrendo ao uso dos remanentes. O sea, para nós isto que significa é unha certa artimaña contable forzando deixar aí facturas das que non nos falou para agora ter que pagalas co remanente. Pudo haber dotado máis saldo para esta partida de Sogama a hora de facer o orzamento, que pasa que iso non lle interesaba, claro, porque implica sacalo de outros lados. Entonces, no fondo, estamos así inflando o orzamento en 30.000 euriños que nos valen para outras cousiñas e usamos estes cartos dos remanentes para isto. Xa lle digo, nós estamos de acordo que son facturas por servicios que existen, despois entraremos no fondo destas facturas porque existen e porque hai que pagar de repente máis por Sogama, pero o que sí estamos de acordo é que o remanente ten que destinarse á amortización do crédito que entre todos acordamos pedir para asfaltar 20 km de pista. E estas facturas debense pagar, efectivamente, pero teránse que pagar con unha modificación de crédito que teña orixe noutras partidas. Terán que vostedes, entendo, decidir como xestores e redactores do orzamento de que partidas queren sacar. O que non poden é quererlo todo. Se acordamos pedir un orzamento e que se iba a amortizar con cargo a remanentes, o que non poden é quererlo todo e non, inflar o orzamento tamén artificialmente así. Nós estamos de acordo en que estas facturas hai que recoñecerlas, hai que pagarlas, pero traen unha modificación de crédito con base a outras cousas. E decidan vostedes que para iso son os que administran o Concello. Vou empezar polo principio, porque eu creo que desde esta mesa creo que contei en os últimos plenos, en todas as ocasións que tivemos de debate económico, que nos quedaban sen pagar 29.000 euros do ano pasado. E máis, constan na liquidación. É dicir, non ocultamos absolutamente nada a nadie, ni isto un artificio, porque fomos auténticamente transparentes dicindo que do ano pasado nos quedaban sen pagar esas 29.000 euros de facturas. E dixemos desde o minuto 1 que se íbamos a pagar con cargos remanentes. De feito, no acordo que temos era que había que pagar facturas pendentes e amortizar os préstamos. É dicir, non me podedes acusar aquí de que desto non se falara, porque ademais incluso está na propia liquidación. Podía terse incluído no orzamento? Podía terse incluído no orzamento, sí, por que non? Pero que o dixen unha, dúas, e creo que podemos contar, faremos o exercicio de contalas, as veces que dixen aquí de que conseguíramos pagar todas as facturas do ano pasado, salvo dúas de Sogama, porque non había crédito no orzamento, non liquidez, crédito no orzamento, precisamente consecuencia da suba de Sogama que pasou de 61,7 euros a 104,5 a tonelada. Por tanto, o mismo que digo sempre, cada un determinará como que utilizar o seu criterio de voto, pero, por favor, non me acusen de que isto foi algo que intencionadamente manexamos por detrás casi como se fora unha estrategia financiera de todo isto. Se queren vostedes votar en contra e obrigarnos a retirar recursos do orzamento deste ano, bueno, pois non pasa nada, acaban vostedes de votar en contra de 25.000 euros para emprendedores. Xa temos aí os cartos. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, o compromiso era destinar os remanentes a amortización de préstamo.
Si novamente vemos que usted vai a querer utilizar os cartos dos emprendedores para esta cuestión, recordamos que tamén ten outras partidas, como as partidas de protocolo, que pasaron nos últimos anos de 15.000 a 45.000 euros, que son 30.000 euros, que podría reducir e elevar o seu momento original, e non só elevar o seu momento original e manter as actuacións cos emprendedores, sino incluso incrementar o importe. Por lo tanto, mire, non veña aquí a acusarnos de cousas que non son, ao final, ustedes teñen que xestionar. A nefasta xestión destes anos lévanos a estar nesta situación, con estes modificados de crédito, e entendendo que hai que pagar as facturas, o certo é que o que se pretende facer unha modificación de crédito dunhas partidas que entendemos que non son as que se deben aplicar o pago destas facturas, sino que estas facturas deben de salir de outras partidas. Valore usted aquelas partidas que son máis importantes para vostede. Se para vostedes son máis importantes as propagandas cuchipandas que os emprendedores, pois, oiga, faga o mismo que fixo o ano pasado. E se non, pois, tráiganos unha modificación de crédito ca que podamos estar de acordo e afrontar ese pago destas facturas. Alguna cuestión por parte do Beneo? Sí, pois efectivamente reiterámonos en que nós estamos a favor de recoñecer estas facturas e de pagalas, e o Concello terá que ter un orzamento co saldo para pagar as facturas de Sogama este ano e esas pendentes. Tráenos unha modificación de crédito e decida vostede de onde sacalo. O que non pode facer é acusarnos se vostede efectivamente quere sacalo das axudas á promoción económica como xa fixeron o ano pasado, pois fágano outra vez. Nós, por recalcar, non estamos en contra da promoción económica, estamos a favor da promoción económica, o que non estamos é de acordo cas bases que presentan. Presenten outras, esa é a política. Presentan unhas, o pleno que representa a vila de Silleda pois non está de acordo, presenten outras. Pero a responsabilidade, a pelota está no seu tellado, non no noso. Entón, se non hai axudas á promoción económica non é cousa nosa, é cousa do goberno. Por lo tanto, insistimos, nós o que creemos é que o remanente debe destinarse a poder liquidar, reducir a débeda, que foi o compromiso público que adquirimos, a débeda que se firmou o ano pasado para mellorar 20 km de pistas no rural, mellorar centros de accesos de vivendas, eso foi un acordo que chegamos en privado e en público, e temos ese compromiso ca cidadanía e temos que facelo cumprir. Igualmente estaremos a favor de pagar estas facturas, e estaremos a favor da promoción económica cando traen unhas bases que sexan interesantes para o conxunto do pleno e non só o que vostedes pensan, porque claro, o pleno é así, pode ser que o que vostedes pensan non sexa o que pensa a maioría nin de Silleda nin do pleno, desde logo. Bueno, para que ninguén se leva engano porque nos acusan de tal, saldos nas contas bancarias a 30 de 5 de 2025 acabada de pagar a nómina son 2.039.121,38. Esta é a mala situación do Concello. Volvo a repetir, 2.039.121,38. Poden vostedes tamén, no expediente que tiveron a súa disposición na Comisión Informativa da Conta Xeral, revisar o arqueo da conta do ano pasado. É dicir, non poden vir vostedes aquí a dicir que presumimos de números inflados aos veciños. Isto é o que hai a día de hoxe nas contas do Concello que a nómina pagada. Por certo, despois de ter pagado este ano o préstamo da banca, que amortizámoslo 100%, un dos dous préstamos que nos quedaba do Partido Popular, amortizado ao 100%, e que aprobando esta modificación conseguiríamos tamén amortizar o que nos queda tamén do Partido Popular, do Banco de Crédito Local, o préstamo de 145.129, que nos quedaría ahora por 69.000, que tamén o poderíamos amortizar totalmente este ano. E eu me reitero, a maioría do pleno é evidente que é a que manda. Teño moi claro, cos seus votos o demostran aquí cada 2x3. Pero tamén teño moi claro o traballo que fixo a concelleira, que as bases de emprendedores, que falou co sector. E o sector dixo que estaban ben. Vostedes din que non. Haberá que preguntar ao sector cal é a maioría. Ten a palabra. Estamos xa co segundo. Ya está. Vamos a votar. Votas a favor da proposta? Votos en contra? Ben. Votos en contra do Partido Popular e do BNG? E votos a favor do Partido Socialista.
Continuamos co recoñecemento extrajudicial de crédito número 10. Bueno, o punto número 10, os expedientes 697/2025, recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2025. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade de Tráfico e Grandes Proxectos ditaminou a presente proposta de acordo o recoñecemento extrajudicial das facturas relacionadas na parte expositiva, aprobando o gasto por importe de 29.292,90. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, pois temos que vir aquí a facer un recoñecemento extrajudicial de créditos de facturas do ano 2024, aínda que novamente pois, a alcaldesa volve a presumir desa situación de Caixa, que di que non está inflada, pero hai que recordarlle que ese arqueo que fixo a final de ano incluía un préstamo, co cual na Caixa estaba o préstamo, o sea, non eran cartos do Concello, sino cartos que se adebedaban, e, polo tanto, pois, bueno, pois, estamos no mismo. Sigue nos sorprendendo porque, bueno, ou está reconocendo que lle mentiron os veciños de Silleda nas eleccións, ou lle está mentindo agora, porque ustedes presentáronse como os artífices da débeda cero. Ahora, acaba de decir que acaban de pagar préstamos aí no PP. Bueno, pois mire, realmente isto é pois, eses artificios que vostedes fan e que están sempre... Por un lado, presentanse sempre de salvadores, pois din que fan unha cousa, despois é outra. Mire, o certo é que si estamos facendo este recoñecemento extrajudicial de créditos, que nos entendemos que hai que pagar, o certo é que se non se pagou no seu día foi, primeiro, porque non se fixo a modificación de créditos correspondente, porque non había partida orzamentaria no seu momento, e sobre todo porque se traen a unha anualidade distinta da que tiña que haberse feito o pago. No seu momento puidose tomar accións para levar a cabo o pago destas cantidades, non se quixeron facer, mientras se facían outros gastos que este goberno entendía que eran máis necesarios, e polo tanto que temos ahora que vir a levantar un reparo por unha actuación do grupo de goberno. Nos, evidentemente, non vamos a ser cómplices desa maneira de actuar do grupo de goberno, e, polo tanto, non vamos a ser partícipes do levantamento dun reparo que ven única e exclusivamente causado polo goberno municipal, co cual as consecuencias dese levantamento de reparo terán que asumir directamente dende o grupo de goberno. Ben, por parte do BNO. Sí, nós, como xa dixemos, estamos a favor de recoñecer estas facturas, de igual modo que estamos a favor de que se paguen, de igual modo que estamos a favor de que o Concello dé axudas á promoción económica este ano, cando o Goberno teña ben traer unhas bases que sexan interesantes para a maioría do Pleno. E, en todo caso, ademais diso, vamos ir ao fondo destas facturas, porque hai que falar diso. Estas facturas, que son, que aparecen agora, tiña o Concello, pois efectivamente fai as súas falcatruadas, pero tamén hai que recoñecerlle que isto veulle de sorpresa porque a Xunta decide unilateralmente castigar os concellos, subindo o canon de Sogama. E por que ven isto? Temos que falar disto neste momento, porque a Consellería de Medio Ambiente, a Xunta de Galicia, ten un modelo de xestión de residuos caduco, que basado en queimar lixo para producir enerxía, tal cual como a máquina de vapor no século XVIII. Entonces, deses barros, estes lodos, temos agora que pagar facturas atrasadas, e o que esperamos que a Xunta de Galicia cambie o modelo e vai hacia outros modelos que non estén penalizados e poidan así reducir os custes e que sexan medioambientalmente máis respetuosos ca contorna. De todos modos, non é nada que nos sorprenda, vindo da Consellería de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, que aquí lle pon a alfombra verde a industrias como Altri, un día levántase verde, outro día destructiva co medio ambiente, e outro día, o día seguinte, lavándose a imaxe e repartindo bandeiras verdes polos concellos que a reciban. Nada que engadir, vamos a votar. Votas a favor da proposta? É un segundo turno para debatir ya el. Vale, pois veña. Bueno, en relación con as cuestións que se me dixen, posiblemente analizar, actívase perfectamente, isto non é esa alza, non se hace uso, que deberá manter un problema
non ben motivada por unha cuestión de suba dos costes directos de Sogama, sino que ven por unha estrategia do goberno municipal, do goberno estatal, de penalizar determinadas cuestións e de retirar determinados beneficios que tiña este modelo. En calquer caso, aínda con esta retirada de beneficios, sigue sendo o modelo máis barato dos que se está aplicando no conxunto da comunidade autónoma. Outros modelos que son alabados polo Bloque Nacionalista Galego e que, si se queren implementar, terán que explicarle tamén aos veciños esa suba de costes que lle vai a supoñer esa implantación de outros modelos que ustedes defenden noutros lados. E, en relación cas alusións que fai, esperemos que manteñan a mesma forza, porque vimos que tamén realmente acaba de facerse a aprobación da nova planta de Ence nas Pontes, que manteñan esa mesma postura de oposición frontal frente a esta empresa que a que manteñen con outras empresas. Esperemos que se manifesten ca mesma rotundidade, tanto nun grupo como noutro. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Votos en contra do Partido Socialista e o BNG, abstención do Partido Popular. A favor. Que dixo? Dijiste en contra. Perdón. Votos a favor do Partido Socialista e o BNG e abstencións do Partido Popular. O expediente 885 do ano 25. Estas son as bases de las becas de estudiantes e hai que votar por maioría simple si procede Sí. o debate. En este caso vamos a votar as bases polas que se regula a convocatoria de becas municipais para estudantes de estudios superiores durante o curso escolar 2025. Como saben vostedes, durante as comisións informativas propuxemos un cambio no texto que estaba para dictamen e, por lo tanto, temos que votar primeiro por maioría simple se procede o debate porque é un asunto que está sen dictaminar. Vamos a votar entonces a votación, a ver se procede o debate. Votos a favor? Unanimidade? Por lo tanto, Partido Popular. Ai, secretaria. No expidió la propuesta en todo Sí. caso, porque no hay dictamen. Vale. Polo exposto, formúlase a seguinte proposta de acordo para a súa aprobación plenaria. Primeiro, aprobar as bases polas que se regula a convocatoria das becas municipais para estudantes de estudos superiores durante o curso escolar 2025-2026, que figuran no anexo deste acordo. E segundo, proceder á tramitación do expediente. Ten a palabra a concelleira do Partido Socialista. Oxe, estou que non dou unha, Car palabras, te toca, Ángel. Bueno, en este punto ven a aprobación das bases das becas municipais de estudos superiores para este curso 25, próximo curso 25-26, que ademais introducimos varias melloras nelas, como pode ser o orzamento, que este ano é de 20.000 euros, antes se repartían os 20.000 entre emerxencias e axudas ao estudo, agora veñen os 20.000 íntegros. Están destinadas a pago de matrícula, aloxamento e material educativo, incluindo informático nunha porcentaxe. Están incluídos tamén os estudantes de Erasmus, que antes non estaban, quedaban fora destas axudas. Incluímos tamén a xustificación destas subvencións que ata agora non viñan, e engadimos un criterio novo da valoración da situación económica, como é o valor catastral da vivenda das familias, que creo que nos vai axudar a facer unha valoración máis xusta das solicitudes que entren. E nada máis, pola miña parte. Por parte do Partido Popular. Bueno, en primer lugar, decir que pedimos que se inclúan todas as categorías, vale? En relación aos... Non escoitei, perdón, porque ponte un poquinho máis cerca o micrófono, non se escoitaba correctamente. Sí. Que se inclúan o resto das categorías das que se falaba, vale? E en relación aos gastos de materia, o que dicías ti, que
Estas bolsas van destinadas a sufragar gastos en pagamento de matrícula, aloxamento e material educativo. Aquí a nos, gustaríanos, ou polo menos que se valorara, dentro do material educativo, que o mellor, dado que das ensinanzas que se inclúen son os ciclos de formación profesional, moitos deses ciclos sí que é necesario que este alumnado vaya cun vestiario axeitado e cun material tamén axeitado para poder exercer, para poder formarse, vale? Pues, por exemplo, en hostelería e turismo teñen que levar uns instrumentos axeitados e o vestiario, por exemplo, pues, para todo relacionado coa prevención de riscos laborais e a veces é un custe bastante elevado, non? Para algunhas familias. Por outro lado, respecto ás ensinanzas que se están contemplando, están os estudos universitarios, ciclos de grado medio, ciclos de grado superior. Non se inclúen os ciclos básicos, non sabemos se foi por error ou por algún motivo especial. E en relación ás ensinanzas artísticas superiores non sabemos por que se teñen en conta xustamente as ensinanzas artísticas superiores e non outras ensinanzas de réximen especial, como poderían ser, vemos que as de idiomas sí que están contempladas, pero non están, por exemplo, as ensinanzas de réximen especial deportivas e nin as ensinanzas de música, nin as ensinanzas profesionais, nin de danza, por exemplo, de arte dramática ou as de conservación e restauración de bens culturais. Entonces, sí que sería interesante que se valorase a súa inclusión. Sobre todo, tamén tendo en conta os ciclos básicos, que moitos do alumnado que van a estes ciclos están en idade de escolaridade obrigatoria, é dicir, poden ir alumnado desde os 15 anos. E neste Concello só dispoñemos dun ciclo formativo de grado básico e dun medio tamén dun de grado medio, co cal, sí que nos gustaría que isto se estivera en conta. E, por outro lado, tamén agradecer a xustificación que xa vimos que se incluiu despois de, que levamos anos reclamando e que sí que neste momento se incluíron a necesidade desa xustificación dos gastos. Por parte do Benega? Nos aquí o único que temos que valorar é que nos parecen moi razonables as modificacións que se realizaron, porque ao final axudan tanto as familias para comprender mellor as subvencións e a hora de xustificalas como para aforrar futuros problemas despois para o propio Concello. Agora mesmo, escoitando as palabras de Susa, pois tamén nos parecen razonables, ou esperamos a ver que di a conselleira, a concelleira, e parecenos bastante razoables poder incluir eses puntos os que facía alusión. Ben, non sei ao principio, Susan, a que te referías en incluir o resto das categorías. É que non o entendín. Categorías ao resto de estudos? Ao principio, o resto de estudos que despois mencionaches. Vale. Con respecto a incluir, ensinanzas artísticas superiores, é dicir, por exemplo, o de danza vai incluído aí, entraría aí. Hai as superiores, pero tamén hai as profesionais. Entonces, aí hai as deportivas, as de idiomas e as artísticas, e dentro das artísticas estarían as profesionais e tamén as superiores. As ensinanzas artísticas superiores son unha parte delas. Ángela, se me permites un momento para aclarar. Sí. Nos o que intentamos será que entraran nas subvencións todas aquelas ensinanzas que non se ofertaran aquí en Silleda. Por exemplo, o grado de deportes ofrece aquí en Silleda, é dicir, todas aqueles estudantes que podemos aclarar no texto, que non temos ningún problema, a pesares, que tamén o poño encima da mesa, porque temos que facilitar tamén o traballo a hora de levar cosas a aprobación. Se vos entregou isto precisamente para que nos fixeras as aportacións que considerades no tema, porque precisamente o traer aquí sin ditamen teñemos que ter esas aportacións túas previo ao debate. Non estamos dispostos a incluílas, porque a intención nosa é directamente poñer que todos aqueles estudantes que estuden fora de Silleda terán acceso a
as estas. A mellor non temos por que poñer categorías, sino poñer simplemente esa frase, cambiala poñendo, incluirán todas aquelas estudiantes que non teñan a formación reglado, non sei como se chama, Susa, a formación no término municipal. O que non queremos é que alguén reciba, que poda facer o ciclo aquí en Silleda, que reciba a mesma subvención que unha persona que está facendo o ciclo na Coruña. Eu creo que aí estamos todos de acordo. Pero si se pode, dicir, por exemplo, estamos dando axudas ao alumnado de bacharelato e o bacharelato sí que o temos aquí no Concello. Bacharelato de artes. Aquí non o hai. Pero Claro. non está incluído, creo recordar que non está bacharelato, non fai No, mención bacharelato de artes sí que estaba posto, por lo menos os borradores que eu lín o sí que mellor foi estaba un erro posto. meu, non o vin, Sí, sí. Precisamente a razón era esa, incluímos o bacharelato de artes como unha cuestión específica porque aquí non se imparte. A xente de Silleda vai a la LIN a facer ese bacharelato. Pero en relación ao que decías do ciclo, é dicir, aquí hai un ciclo medio de formación profesional de actividades físicas e deportivas, pero eso non son ensinazas de réximen especial. Para esas ensinazas habería que ir a Pontevedra, habería que ir a Coruña, é dicir, igual que as ensinazas de música de alumnado e de idiomas, por exemplo, que se ten que desplazar a la LIN. Se vos parece oportuno, creo que o que temos que acordar aquí, que creo que estamos todos de acordo, en poñer que no acordo que temos, que sexan que todos aqueles estudos que estén fora do término municipal serán objeto desta subvención. Non sei se podemos facelo desta forma. Sí. Sí. Yo lo que quiero comentar es que vais a aprobar una norma y una vez que esa norma esté en el boletín, lo que hayáis pensado y no importa, lo que importa es lo que salga allí. Entonces, yo si vais a hacer modificaciones, os recomendaría que hicierais un proceso y constase por escrito ya qué es lo que vais a votar, habiéndolo pensado un poco, porque eso una vez que quede en el boletín es lo que hay, el que queda fuera quedó fuera, el que queda dentro y no queréis meterlo dentro quedó dentro, y lo mismo para la redacción del vestuario, que en caso de que lo queréis meter sería conveniente que hubiese una redacción que dejase claro qué vestuario queda incluido y qué vestuario es ropa y no queda incluido. Es decir, esto si va a ir a un boletín, el día que esté en el boletín es magia. Entonces, por eso yo os recomendaría que si vais a hacer cualquier modificación, paréis un pouco, escribáis e lo escrito quede en el acta. Claro. Vale. Pois nada, eu digo, non sei, vos reunides Susa, Ángela e algún de vos, un segundiño, nos esperamos. No, creo que es mejor. Sí, sí. Eu creo que a intención por parte de toda a corporación é clara, por lo tanto non entremos en máis detalle, vale? O tema da roupa, valorámoslo se queredes, non sei se é algo específico, tamén se pode poñer sin ningún problema. Pois o que queremos é facilitarlle a vida aos rapaces que estudian fora, vale? Entonces, vos xontades 5 minutos, sí? E se quieres, pues, las bases que añadamos cada cosa Sí. que Os acompaña o... las bases. Aquí para que las acompaño para presentar mis órganos. Y tú si quieres también. No, no. Sí, sí.
Bueno, os técnicos habilitados me din que debemos proceder á lectura dos acordos adoptados. Ten a palabra a concelleira do Partido Socialista. Vale, explico vos as modificacións que se van a facer e son dentro do material educativo vamos a ampliar isto a vestuario e outro material técnico legalmente indispensable para o estudo correspondente, como decía Susa, que foi a que dixo esta aportación, por exemplo, vestiario ou algún material para algún ciclo, e no caso das ensinanzas se añade o grado básico, formación profesional, e en bacharelato se pon, non sei que puxetes aquí, Leo, porque non entendo a tua letra, o xeral, o bacharelato xeral e o de artes, que estaba sin, o sea, non poñía bacharelato nada máis. E se añade, para aclaralo, porque eu tiña como ensinanzas artísticas superiores que entraba pois, a danza dramática, plástica, deseño, e non. Entón, aquí vamos a añadir a letra D, donde poñemos ensinanzas de réximen especial, que son ensinanzas deportivas, ensinanzas de idiomas, que xa estaban, e ensinanzas artísticas especificando cada unha delas. Llevo a pasar despois a secretaria estes cambios e en principio, se vos parece, e estábamos de acordo as tres en facer os cambios e se vos parece se vota e logo se modifica como dixemos antes. Alguna aportación máis, alguna consideración máis no debate? Digo que isto o mellor estaría ben que xa se trouxera mirado antes, pero e contrastado o mellor, sabes, para xa telo incluído con anterioridade sei que son cousas moi específicas e que ás veces son difíciles de coñecer, pero bueno, creo que o mellor sería xa cuestión de telo estudado, vale? Bueno, non vou facer ninguna intervención e a votar directamente, pero eu lle leo o artículo 97 da lei que fala dos efectos de desarrollo das sesións e para definir el carácter de las intervencións de los miembros de la corporación se utilizará a siguiente terminología. Enmienda. Es la propuesta de modificación de un dictamen o proposición presentada por cualquier miembro mediante escrito presentado al presidente antes de iniciarse la deliberación del asunto. Se vostede ten tanto coñecemento que tiña que ter feito era haberlo revisado e pasárnoslo con anterioridade. Vamos a votar a proposta. Votos a favor? Veña, hai que joderse, non? Votos a favor? Unanimidade. A terminología en este salón de pleno espero que se corrija un poquinho máis, porque a joderse non é unha palabra que se deba utilizar en esta sala. Moi ben. Perfecto. Vamos ao seguinte punto do día, que xa é a actividade de control. Está o punto de dación de conta das resolucións da alcaldía dende o 277 do 25 ao 453 do 25. Non sei se queren facer alguna intervención ao respecto delo. Non? Vale. En relación ao período medio de pago e morosidade do primeiro trimestre de 2025? Tampouco. Pois vamos entonces ao punto 14, moción do BNG referente á creación dun espacio público de traballo colaborativo coworking. Vamos a solicitar tamén a inclusión no orden do día dunha moción de régimen de urxencia, sí. E creo que vos outro, non? Anunciado. Por parte do BNG. Sí, nós tamén imos presentar unha moción tamén de última hora. A súa xa temos aquí, incorporada en papel, témola. Vale. Como sempre, a do Partido Popular non a temos, nin conocemos o tema, nin conocemos nada. A súa sí que a temos aquí xa para continuar con ela. Vale. Ten a palabra. Vale. Pois, desde o Grupo Municipal... Sí. Esta moción estaba na orden do día, por lo tanto vamos a votar, se procede o debate. Vale. Vale, por maioría, sí. Votos a favor? Unanimidade. Ahora sí. Sí, desde o Grupo Municipal do BNG o que estamos propoñendo con esta moción
é a creación do que se coñece popularmente como un espazo de coworking, que non é máis que un lugar de traballo compartido pensado para que persoas de distintas profesións, empresas ou proxectos pois poden traballar de maneira independente pero compartindo un mesmo espacio, unha mesma oficina, un mesmo entorno. A diferencia dunha oficina tradicional, o coworking non está limitado a unha soa empresa, e nestes espazos xúntanse pois emprendedores, traballadores en remoto, nómades digitais e pequenas empresas que comparten infraestructuras básicas pois, como escritorios e zonas de traballo, internet de alta velocidade, salas de reunións, espazos comuns e outros máis. Ademais dos recursos físicos, moitos espazos de coworking que xa existen na nosa comunidade ofrecen tamén outros eventos corporativos para tecer redes, para facer obradoiros de formación e actividades colaborativas e mentorado dos novos emprendedores. Hai que recoñecer que logo da pandemia cada vez son máis os veciños e veciñas de Silleda, tanto das vilas como das zonas rurais que traballan en remoto, non é un caso illado, eu mesmo estou nesa situación, pero coñezo máis persoas que están así desde os seus fogares e por iso consideramos que pois sería unha boa oportunidade para Silleda contar na vila, ademais, no centro da vila, cun espazo municipal de traballo colaborativo no que tanto os teletraballadores como os emprendedores tivesen acceso a estes espacios que mencionaba antes. Este espacio, como dixen, sería destinado a usuarios recorrentes, usuarios que precisa durante un tempo, un mes, 2 meses, para desenvolver un determinado proxecto ás oficinas, como para usuarios puntuais que nun día determinado deciden hoxe apetece ir a traballar a vila de Silleda e compartir con outras persoas que están na mesma situación. Sería especialmente beneficioso para, xa digo, para as persoas que viven nos entornos rurales, porque favorecería o relacionamento social e laboral, permitiría contar cun suministro de enerxía e internet de calidade estable, cousa que a día de hoxe ainda non está garantido en todo o concello. E, en resumo, nós creemos que a creación deste espazo de coworking na vila de Silleda, no centro da vila, podería reportar grandes beneficios, fixar poboación, atraer talento, novos residentes, impulsar a economía da vila, xerando demanda de servizos, xusto do que falábamos antes, na promoción económica, mellorar a conectividade digital, fomentar o emprendemento rural e reducir o illamento profesional das persoas que teletraballan e buscan un espazo para de vez en cando compartir os seus proxectos. Por todo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Silleda presentamos esta moción na que propoñemos a adopción dos seguintes acordos e é que o Concello de Silleda estude a creación dun espazo municipal de coworking no centro da vila de Silleda, ben nun inmoble municipal ou nun baixo comercial privado. Un segundo. Ten a palabra Estefanía Taín, como Partido Socialista. Bueno, con referente a esta moción, sí, estamos totalmente de acordo, vale, con vos. Xa se está traballando, vale, na posibilidad de adaptar primeiro un espazo que hai no viveiro de empresas, porque, bueno, ahora mismo só temos un sitio disponible, ca posibilidade de que se alguén máis interese ou queira ir traballar ali, a nosa idea é adaptar un dos espacios vacíos que hai, que é o máis grande de todos, como un espacio de coworking, vale. Estáse xa traballando neso. Tamén interesaba crealo no centro da vila en canto sea posible, porque estamos tamén a buscar algún espacio que se nos poida adaptar e que poidamos facer, pero como ahora mismo non sería posible, pois pensamos facelo no viveiro de empresas, porque sí que xa se pode facer, vale? Xa están as instalacións listas, entonces, bueno, só faltaría mobiliario e alguna cousa, pero me refiero que despois o resto xa hai internet, xa hai unha sala onde poden facer conferencias e poden levar, bueno, facer cursos ou que lles faga falta, vale? E a maiores desto, pois tamén estamos traballando na posibilidade de facelo nun sitio no rural, nunha aldea. Nada máis, xa, bueno, saber eso, que xa estamos neso. Partido Popular?
Sí, nos estamos de acordo con que se cree este espacio. De feito, o espacio no que pensábamos era precisamente ese que está libre no viveiro de empresas, que está mirando de frente máis á dereita, porque está sin utilización. Por lo tanto, entendemos que é un espacio tamén aceitado, por lo menos para ver como funciona. En relación co que di no rural, entendemos que tamén podría ser aceitado, e de feito o que vemos é que, por exemplo, hai unha instalación acondicionada que se acondicionou con fondos de Asunta xa fai bastantes anos, que non tuvo ningún tipo de utilización, a pesar de que era precisamente para fomentar cuestións de comercio no rural, e, polo tanto, na parroquia de Cira existe un local perfectamente acondicionado que podría ser utilizado. Como decimos, leva moitos anos parado, sin ningún uso, porque dende o goberno non se lle dou ningún tipo de contido e ao final vemos como moitas veces subvencións que se piden ás outras administracións son cartos realmente tirados porque realmente non chegan a ter o uso pola falta de traballo do goberno municipal. Por lo tanto, entendemos que son dous espacios que podrían ser aceitados para a historia. Gustaríanos que nos especificase un pouco máis polo miúdo cales son esas traballos para implementar nesa instalación o viveiro de empresa, o que le van feito xa dende o goberno municipal para poder facer esa implantación do espacio de coworking, e que nos detalle un pouquiño cales son eses pasos que deron para poder implantar ali este espacio de coworking. Sí, a nos acollemos con agrado que nos digan que están traballando xa nese espazo de coworking, nese posible espazo de coworking. Agradecemos que recollan o guante que lle estendemos con esta iniciativa e simplemente recalcar que un espazo de coworking é diferente do que entendo que é unha obviedade, pero é diferente do que é o viveiro e do que ten que ser un viveiro. Ten que ser un espacio moito máis dinámico, donde personas, e agradable para traballar tamén, que, por certo, hai que decirlo. Eso implica que as instalacións teñen que estar ben, limpas, coidadas, os xardíns coidados. Non falemos de que a veces o viveiro deixa bastante que desexar nese aspecto, o viveiro de empresas. E creo que esta é unha sensación compartida por calquera que pasa polo polígono de vez en cando. Parecenos ben a idea de que se poida facer un espazo de traballo colaborativo no rural, desde logo, e eu que diría é si a experiencia, as cousas a veces morren por facelas mal. Intentemos facelo ben e si realmente funciona ben no polígono, traslademos logo eso na medida do posible, busquemos un baixo en Silleda, porque eso vai vir moi ben si 5 ou 10 persoas todos os días viñesen a traballar a unha oficina na vila, ao final é máis xente que está na vila movéndose, traballando e dinamizando. Nada máis que decir. Por parte do Partido Socialista, alguna consideración? Alguna cosa máis? Non, simplemente para un poquito os pasos que se deben usar para conseguir a implantación e os traballos que se van a hacer, está apoiando que traballos se van a hacer para conseguir o espacio de coworking, e realmente moitas veces eses espacios de coworking ao final son o xermen de novos proxectos que poden salir adiante. Como xa dixen, no viveiro xa casi están todas as instalacións preparadas e listas, só faltaría o mobiliario por incluir para poder utilizar. Ben, votos a favor da proposta? Por unanimidade. O Brega ten presentado antes da inicio do pleno, como decíamos antes, ten presentado unha moción sobre a regularización da situación urbanística da parcela na que se localiza o albergue da Bandeira. Creo que foron entregadas copias a todos os grupos políticos e, por lo tanto, temos que votar a inclusión dentro do orden do día, non, secretaria? Maioría absoluta. Vale. Precisamos da maioría absoluta. Votos a favor da proposta de inclusión desta moción no orden do día? Unanimidade. Ten a palabra o voceiro do bloque. O que presentamos é referente á regularización da situación urbanística na parcela na que se localiza o albergue en Bandeira. Nos facémonos eco da situación na que se atopa a propietaria da parcela, saiu na prensa e houbo varias contestacións.
Esta propietaria desta parcela na que se sitúa o albergue público de Bandeira leva anos reclamando ao Concello de Silleda que se corrixan as irregularidades urbanísticas arredor da mesma no Pexón. Distas irregularidades, temos que recordar, consistían no referido á titularidade da parcela, que figura no plan xeral como parcela pública, propiedade do Concello, cando debería figurar como a parcela de titularidade privada. E na calificación urbanística, xa que o terreo se catalogou como chan dotacional, perdendo así a calificación urbanística como chan edificable que tiña no momento de concretarse a cesión. Recoñecendo que é posible que se produzan incorreccións, vímolo antes tamén con outras modificacións que houve que facer no Pexón, tamén é certo que tamén o é que cando se detecta un erro, pois o normal é corrixilo. A alcaldesa dixo anteriormente que recoñecía os erros, pero que non se pode facer é perpetualo. Entonces, traemos isto aquí porque, como dixo anteriormente, que facía con urxencia e celeridade a solución destes problemas, pois tamén queremos que o faga con este caso, porque senón o único que está facendo é obrigando a veciñanza e o Concello a gastar tempo e cartos para acudir á vía xudicial, como está ocorrendo. Se, como indicaba a propietaria na prensa, a única petición que leva facendo todos estes anos é que se lle devolva o terreo coa cualificación urbanística correcta e que se rectifica oficialmente a súa titularidade como ben privado no planteamento urbanístico. Entonces, así, a grandes rasgos, parece que estamos ante un problema que ten fácil solución. Por iso mesmo, tamén nos sorprende que aquí o Goberno municipal pois non queira recoñecer a existencia deste erro, nin tome unhas medidas concretas, senón que intente botar balóns fora, para tamén, de algunha maneira, darlles a seguridade xurídica e lexítima á súa propietaria. Entón, por todo o anteriormente exposto, traemos a pleno a adopción dos seguintes acordos: que o Goberno municipal inicie de maneira urxente un expediente de modificación do Pexón co fin de corrixir os erros urbanísticos da parcela na que se sitúa o albergue da Bandeira, recollendo a correcta titularidade e dando a calificación urbanística de solo urbanizable que xa tiña no momento de facer a cesión. E segundo, que no caso de que non sexa posible alterar a calificación urbanística ata o momento en que deixe de estar en funcionamento o albergue público, o Concello se comprometa a que no momento no que finaliza a cesión e se devolva a parcela se realizará a oportuna modificación da calificación. O que quero xa finalizar é dicir que no caso de que estes acordos pois non foran ser posibles porque houve calquer tipo de modificación ou cambio dentro deste problema, pois que se nos explique aquí e nos dean as explicacións necesarias. Ben, como vocera do Partido Popular para defender do Partido Socialista, perdón, para defender esta moción, volvo un pouco ao que dixemos antes. Os Pexóns son documentos vivos. Non podo admitir que na exposición de motivos se diga que este Goberno municipal non recoñece a existencia deste error cando dixemos por activa ou por pasiva que se trataba dun error na definición da titularidade do ben. En este momento se está tramitando un expediente de modificación do Pexón que inclúe o cambio desa titularidade como un erro. Se inclúen, a de maiores, outros errores que tamén foron detectados en situacións similares de suelos rústicos que estaban definidos como equipamento. Por lo tanto, tamén se inclúen esa modificación camiños que non aparecían grafiados, camiños que aparecendo grafiados non eran públicos. Intentamos recoller todas as demandas da ciudadanía para recollelos en esta modificación que virá próximamente ao Pleno. Están os técnicos redactando o documento e confío e espero que máis pronto que antes estemos aquí votando esa modificación. En todo caso, desde o noso grupo vamos a abster porque é unha cuestión que xa está en marcha. Xa está en marcha, non, xa está en redacción, perdón. Sí, nos estamos de acordo con esta proposta, que se faga ca maior celeridade posible. Como se está dicindo, estánse facendo moitas modificacións e rectificando moitos erros que seguramente, de haberse tido en conta moitas das alegacións que se presentaron no seu día polos veciños nas exposicións públicas e que non foron contestadas, pois houberanse evitado moitos destes erros. Bueno, neste caso, pois non sei se tamén se nos vai a botar a culpa o Partido Popular deste erro ou ao final vai a ser o propio Matías da Torre, exconcelleiro do BNG,
o responsable de que se producira tamén este erro, porque ao final parece que todo o que pasa en relación con esta cuestión pois ven sendo culpa del e non se asumen as culpas por parte deste goberno. A cuestión sempre é buscar a alguna persona que cargue cas culpas dos erros do goberno. Alégranos escoitar que isto vai ter rápida solución, que xa se está traballando, está en proceso, o que tamén exemplifica que isto se podería facer antes, non obrigar a unha veciña a ter que ir pola vía judicial, pasando o seu tempo e os seus cartos, entón que isto podía haberse solucionado antes e non houve intención de facelo, do que sí que houve intención é de botar balóns fora, culpar a uns e outros e pasar semanas debatindo na prensa a ver quen era o culpable, cando se podía ter solucionado. A solución desta modificación puntual parte dun acordo moito máis amplo do que vostedes terán coñecemento nos vindeiros días, sobre o que non podo falar nada máis por respeto tanto á propietaria como ás outras administracións involucradas. E respecto ás alegacións, voulle dar unha clase magistral de urbanismo, porque parece que vostede que é abogado non o sabe. As alegacións dos veciños se fixeron na aprobación inicial. En este caso, na aprobación inicial non figuraba este erro. Foi un cambio que se fixo despois, a posterior, na aprobación provisional. Ben, vamos a votar a favor. Bueno, votos a favor da proposta? Segundo turno. É que xa pechei que teño dereito a pechar o... Sí, pero teño dereito a 2 turnos. E fixen unha máis. Fala vostede. Bueno, non estaba falando concretamente en relación con este asunto, sino que está usted dicindo que van moitos erros en relación con camiños e con moitas cousas. E é unha queixa reiterada dos veciños que se molestaron en facer alegacións no seu día ao PSOE e que nin siquiera lle contestaron. Entonces, unha clase magistral deste goberno sería, polo menos, responder ás alegacións que fixeron os veciños no seu día e que non se fixo. E as que se fixeron, moitas veces, cunha resposta que non sabía nin se era aceptada ou desestimada. As alegacións que se presentan na aprobación inicial dun PSOE teñen que respostarse todas ao 100% sí ou sí. As únicas alegacións que a mellor non teñen resposta son as que foron extemporáneas e que, ademais, son as que estamos recollendo ahora mismo para facer correccións das que se teñen que corrixir en esta modificación puntual. Vamos a votar. Votos a favor da proposta? Perdón, votos a favor da proposta? Sí. Abstencións? Votos a favor do Partido Popular e o BNG e abstencións do Partido Socialista. Pois agora, por novo pleno consecutivo, a pesar de ter un período de tempo de 2 meses entre pleno e pleno, a pesar de ter un pleno hoxe mismo con ata 3 recesos, un deles de máis de 15 minutos, vámonos enterar ahora mismo que moción vai a presentar o Partido Popular. Traemos unha proposta de moción instando a que o Concello inste a Dirección Xeral de Catastro a que lle corresponda para que deixe en efecto o proceso de revisión de valores catastrais que se está levando a cabo no Concello de Silleda. Sí, no, pero estou asimilando o que acabo de escoitar. Vamos a votar a inclusión no orden do día e que... Vamos a votar a inclusión... Que? Non tenemos nada, pero esa frase. É que máis non ten ningún tipo de argumentario nin inicial, nin unha expresión de motivos, nin unha parte dispositiva, nin unha parte expositiva, non ten nada. Isto máis ben como non sei o que, realmente. Votamos a inclusión na orden do día. Eu creo que dentro do meu grupo nos vamos a votar en contra porque isto non é de recibo. Votos a favor da inclusión? Votos en contra? Veña, debata usted. Ben, bueno, resulta curioso que se nos recrimine a nós o tema dos recesos e incluso que se nos haya recriminado antes o tema da emenda cando vimos a facer unha moción tal e como se permite no reglamento orgánico do Concello
que é algo que se permite e, polo tanto, se pode facer sin ningún problema, que é algo que se fixo moitísimas veces neste Concello e neste plenario e, polo tanto, pois non ten ningún problema. En calquer caso, non se preocupe que o argumentario e a exposición de motivos tampouco non é tan compleja como para que non a poda seguir e non a poda valorar no seu conxunto. Ao final, o que estamos traendo como moción a este plenario é que nas últimas datas estamos vendo como centos de veciños do noso Concello están recibindo as notificacións por parte de Catastro, polo que se produce unha revisión dos valores catastrais das súas parcelas e vivendas. Esta revisión alza os valores catastrais prodúcese despois de terse levados a outro procedimento de actualización dos valores catastrais a petición do Goberno de Silleda fai pouco máis de 4 anos e temos que recordar que esa foi a petición do Goberno de Silleda esa actualización de valores de Catastro que perjudicou a todos os veciños procedimento no que xa se produceu unha alza considerable destes valores, o que repercute posteriormente nas liquidacións do imposto de bens inmobles, incrementando as cotas que deben pagar os nosos veciños por este imposto. Na maior parte dos casos, esta nova revisión de valores catastrais non responde a criterios obxectivos, a que, aínda que se haxa podido modificar a calificación urbanística de algúns terreos, o certo é que dentro do Concello non se dan os servicios mínimos que deberían ter estas parcelas, como poden ser os servicios de saneamento e abastecemento de aguas. Ademais, esta repercusión afecta sobre todo a parcelas do noso rural, no que se dan dous factores que fan aínda máis sangrante esta nova alza dos impostos que se lle exixen aos veciños do rural. Primeiro, que os veciños do rural sofren unha infradotación de servicios con respecto aos veciños das áreas urbanas e despois que a maior parte dos veciños das nosas parroquias son pensionistas e que polo xeral reciben unhas pensións moi reducidas. Por iso, dende o Partido Popular de Silleda, consideramos que levar a cabo unha nova revisión destes valores non está justificada e o único que fai é castigar unha vez máis o noso rural, o que non favorece nin a consolidación nin o novo asentamento de poboación nas nosas parroquias e que provoca que cada vez estén máis despoboadas. A xurisprudencia xa ten recoñecido en innumerables sentencias que non é asustado a dereito proceder á realización deste tipo de revalorizacións en terreos urbanizables mentres non se consoliden os servicios básicos para que estas parcelas podan ser efectivamente urbanizadas. De igual maneira, vemos que tampouco se produce unha modificación sustancial no valor daquelas parcelas que xa están construídas, ningún beneficio para os seus propietarios. Por todo iso, o Grupo Popular do Concello de Silleda presenta a seguinte proposta de acordos e é que, dende o Concello de Silleda, se reclame expresamente a Dirección Xeral de Catastro ou o organismo competente para elo que se deixe sen efecto o novo procedimento de actualización de valores das parcelas citas no Concello de Silleda, toda vez que nin se dan as circunstancias, nin se produceu revalorización algunha en ditas parcelas que justifique o antedito procedimento de revisión dos valores catastrais. Estamos ante un procedimento simplificado de valoración catastral derivado da datación ao catastro do novo pexón. Un procedimento obrigatorio, consecuencia da Lei del Catastro Inmobiliario. Polo tanto, está vostede plantexando aquí un acordo nulo de pleno dereito. Non teño nada máis que decir. Se quere decir alguna cousa. Sí, que, claro, preséntasenos esta moción, pero en verdade tampouco hai datos. Non sabemos se hai un valor diferente para terreo construído, para non terreo construído, pídese que o Concello deixe de baixa a novas valoracións do catastro, pero ao final vai ser o catastro quen o decida. Entón, non me parece que teña sentido. No único que concordo en que sí que o rural, claro que non ten servizos, e que ten unha diferencia moi grande co casco urbano. Simplemente iso. Sí, como se di na exposición de motivos, esta situación non é unha situación nova e a pesar de que este na lei de catastro, tamén é certo que hai múltiples resolucións judiciais, como xa se dixo, que mientras non estén consolidados eses servicios, como sucede en prácticamente todo o noso rural, a Xusticia lle está dando razón a aqueles que están solicitando que non se faga esa modificación da valoración, como decimos, en tanto non estén eses servicios consolidados para poder urbanizar. Por lo tanto, usted di que estamos ante un acordo nulo de pleno dereito. Non compartimos esa afirmación, porque non estamos dicindo, que estamos dicindo é que se lle requira a catastro e catastro contestará
o que teña por procedente. Nos entendemos que non se dan as circunstancias nesas cartas que se están enviando a todos os veciños, como decimos, porque moitas veces o que se está tendo en conta é un posible valor urbano dunha parcela que nin siquiera conta con ningún tipo de construcción e non conta cos servicios mínimos para poder construir nela. Por lo tanto, esa consolidación dese novo valor debería de producirse. Entendemos que estendendo ese criterio jurisprudencial que se ven mantendo polo Tribunal Supremo, unha vez que se consoliden eses servizos e que se consoliden esas dotacións mínimas para poder construir nas parcelas. Por lo tanto, é un requerimento que solicitamos a Catastro e que pode abrir unha vía da que se poden beneficiar moitos veciños do noso rural que están vendo como unha vez máis se está aumentando ou incrementando ese valor sin ningún tipo de justificación neste momento. Asunto. Publicación del acuerdo de inicio del procedimiento simplificado de valoración catastral en Silleda. El día 10 de febrero de 2025 se ha publicado en la sede electrónica del Catastro el acuerdo de inicio del procedimiento simplificado siguiente. Procedimiento simplificado de valoración de los suelos que adquieren la consideración de suelo de naturaleza urbana con motivo de la existencia de planeamiento posterior y que se encontraban excluidos en la delimitación de suelo de naturaleza urbana de la ponencia de valores vigente, de conformidad con lo dispuesto en la letra A del apartado 2 del artículo 7 del texto refundido de la Ley del Catastro Inmobiliario, sectores / área urbanística afectada, sectores del 600 al 611 y sectores del 701 al 703. Número de expediente del Catastro 352074.36/24. Este procedimiento es consecuencia de la nueva redacción del texto refundido de la Ley del Catastro Inmobiliario, artículo 30.2e, en virtud de la última modificación de la Ley 13/2015 del 24 de junio. Los trabajos realizados por esta gerencia lo han sido a partir de la información urbanística existente y vigente de ese municipio en relación a los suelos que se encuentran afectados. El procedimiento simplificado de valoración catastral en Silleda tiene efectos tributarios del 1 de enero del 2024, ejercicio siguiente al de la aprobación definitiva del Plan Xeral de Ordenación, aprobado el 2 de enero de 2023 y en base en la Ley 13/2015 del 24 de junio, BOE 25 del 6 de 2015, que da regulación normativa y cobertura jurídica a la valoración de ese tipo de suelos. A partir de la fecha de publicación indicada, se inició el plazo de trámite de audiencia de 10 días hábiles a los titulares catastrales afectados y una vez transcurrido se procederá a la correspondiente notificación individualizada de los valores catastrales resultantes, quedando a su disposición para resolver cualquier duda o cualquier cuestión al respecto. Les saludo atentamente. Pontevedra, tratado y firmado digitalmente al margen. Gerente territorial, doña Micaela Martínez Benavente. La consulta está hecha, la respuesta está encima de la mesa. Su acuerdo es nulo de pleno derecho. Sobre los suelos de desarrollo, yo también he hecho la consulta en el catastro y no le van a aplicar la calificación de suelo urbano, mientras no esté desarrollados. Y en el resto de del término municipal hay una cuestión que se llaman tributos. Y con los tributos se hacen obras. Pues usted o que está pretendendo é que de alguna maneira fagamos primeiro as obras e despois lle pasemos os tributos aos veciños. Nada máis por decir por mi parte, nos ímonos a... Bueno, en todo caso, sí, unha cousa máis. É curioso, porque antes facían vostedes aspavientos sobre a miña intervención de que tiñan 2 meses entre pleno. Claro, eu supoño que isto ven derivado de que onte chamaronos uns veciños, non, para que fixeran unha pregunta no pleno sobre esta cuestión catastral. Sí, señor, porque contaron a min. Vamos a proceder a votación, nos imos a... Cerre. Sí, cerre. Bueno, sí, cos tributos paganse obras e, como vemos dentro do Grupo Socialista, tamén se pagan moitas outras cousas que non se deberían de pagar, pero bueno, eso xa saben ustedes o que é tal. Está moi ben que nos lea o que di a Xerencia Territorial de Catastro, e se lle fixéramos caso a todo o que nos din as administracións nas súas resolucións, pois evidentemente, se non se impugnasen, pois non terían ustedes ningún tipo de condena. Precisamente, moitas das resolucións que dictan as administracións públicas son recurridas nos xulgados e, ao final, acaban sin ter razón as administracións públicas.
E usted, pois, este Concello xa ten varias condenas tamén nese sentido, o cual entendemos que non é algo que lle debería de sorprender. Por lo tanto, que decimos, o acordo que lle estamos propoñendo, usted intentelle facer creer o que queira aos veciños, pero non é nulo, porque únicamente o que lle estamos facendo é que se lle requira nese sentido. Por lo tanto, en relación con esta cuestión, é certo que hai uns veciños de Moalde que non se puseron en contacto con nós antes, sino xa fai bastante tempo. Hai moitos outros veciños que se nos levan poñendo en contacto con esta cuestión e isto, ao final, pois leva un determinado traballo que temos que facer. Bueno, que nos veña usted aquí a recriminar esa falta de traballo cando acabamos de ver como unha concelleira a sueldo nin siquiera capaz de conocer as categorías que ten dentro da súa concellería para traer esas bases, pois, bueno, a verdad que xa está ben de que nos veña aquí con estas historias. Ao final, a incapacidade do seu goberno cada vez manifesta e, como decimos, impostos sí, para pagar as cousas que sean necesarias, pero, como decimos, teñen ustedes unha amplia experiencia en pagar cos nosos tributos moitas cousas que non son, eu diría moitas veces que nin tan siquiera legais. Faga vostede política como queira, nos imos seguir traballando. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor do Partido Popular, en contra do Partido Socialista e abstencións do Bloque Nacionalista Gallego. Se abre o turno de rogos e preguntas. Eu vou pedir disculpas, pero a Asunción xa pideu que tiña que retirarse e retírase neste momento. Turno de rogos e preguntas e o turno do Partido Popular. Sí, bueno, rogos e preguntas. Temos bastantes queixas de Silleda, que están retirando, xa se fixo outras tardes tamén, pois unhas farolas que eran unha determinada conta, porque eran farolas de fundición, bueno, pois entendíamos que tanto visualmente como a nivel estético e de calidad, pois que tiñan pois unhas condicións que non están tendo aquelas polas que se están sustituindo, e polo tanto pois consideramos que debería de, si se fai a sustitución de algunhas pezas de mobiliario público, polo menos que cumplan pois esas condicións de ornato e esas condicións pois de calidad, e que non vayamos empeorando cada vez máis estas cuestións. Hai algúns veciños que se queixaron tamén, porque parece ser que o proceso que ten pois para dar de alta o servicio de auga, aínda que pois os funcionarios fan todo o humanamente posible cos medios que ten, pois se está ralentizando bastante e é un proceso pois engorroso e que está levando bastante tempo. Bueno, en relación co que dixo das enmendas e co que dixo anteriormente, pois, oye, o que lle solicitamos, o que lle rogamos dende o Grupo Municipal Popular é que traigan os asuntos traballados, e para eso cobran, e que veñan pois dunha maneira aceitada e que pois se nos intente descargar a nós pois aquelas cuestións cando o único que facemos é intentar que salgan o mellor posible, pois parecenos que está fora de toda consideración. Tamén, bueno, vemos ao final os cambios de plenos que se esforzaron das tardes para as mañás. Vemos como ao final nin siquiera se están cumplindo nos horarios, porque ao final resulta que hai compromisos laborais que fai que teñamos que estar retrasando esas cuestións. Ao final estamos vendo como unha concelleira do grupo de goberno ten que abandonar a sesión plenaria porque realmente pois ten ocupacións, ben de conciliación, ben laborales, non sabemos, pero ao final estamos vendo que realmente ese cambio pois non está traendo nada positivo, co cual pedimos que reconsideren esa posición e, se non, pois que polo menos que adapten agora para que non teñamos que andar cambiando continuamente.
o que xa advertimos o grupo do Bloque Nacionalista Galego que se isto hubiera sido na anterior legislatura terían que escoitar vostedes, se non tuésemos a maioría de entre os dous grupos, pois cousas e lindezas tales como a que tuvo que escoitar a súa voceira na anterior legislatura e na que se lle decía que se non se podía dedicar a isto que se marchara. Por lo tanto, consideramos que ter esa consideración e cousas que, aparte, aquí aludeuse antes a que si alguén tuvo unha mueca, naqueles momentos e con cousas máis graves que se dixeron, houve moitas risas na bancada socialista e das mulleres que estaban naquele momento e iso non lle parecía mal a alcaldesa, incluso participaba. Por lo tanto, teñan en consideración eso e nós, pues temos que aceptar que se hayan cambiado para mañán, pero ao final estamos vendo que o que se pedía de que foran polas tardes era unha cuestión que eu creo que nos ven mellor a todos e que interrumpe o menos posible nas nosas actividades diarias. Gustaríanos tamén preguntarlle á alcaldesa en relación ca obra do skatepark e da pista multideportiva. Non sei se nos está atendendo ou non. Sí, perfectamente. Vale. Dado que sempre nos dá leccións neste plenario, incluso se mete con determinadas actuacións profesionais ou pon en cuestión, dado que se firmou pola propia alcaldesa a acta previa de replanteo antes de inicio da obra, sino para formar o expediente, xunto con un técnico que fixo o expediente. Estamos falando de que despois se considera que o chao, que é algo que se pode ver a simple vista, non é aceitado, como foron capaces vostedes de firmar esa acta que ao final está traendo moitísimos presuicios e moitísimos retrasos a esta obra, e se vai a buscar algún tipo de responsabilidades en relación con esta actuación das persoas que firmaron como técnicos e como representantes do Concello con a cualificación para elo en relación con esta instalación da pista multideportiva. E despois vamos a solicitarlle novamente que reconsidere a súa posición en relación ca petición que fixemos de retirar da acta e da sesión de plenos as afirmacións que fixo en relación co concelleiro de este grupo municipal e se non aclare cal foi esa cuantía tan elevada que recibeu dos fondos municipais. Por parte do BNG. Ben, intentaremos ser máis breves, solamente temos tres preguntas. En primeiro lugar, queremos preguntarlle ao Concelleiro de Medio Ambiente, gustaríanos que nos respondese se sabe por que se reduciu a reciclaxe de vidro en Silleda dende o 2019 ata agora, onde se observa unha baixada do 60%. Entón, queremos saber se ten algunha explicación ao respecto ou solamente se dedica a facer vídeos dicindo evidente, como é o horario do punto limpo, que iso pode dicir Google tamén, e ao mesmo tempo tamén di cousas que non son verdade, porque di que o punto limpo lle sai gratis aos veciños. Eu quero recordar que todos os anos págase case cerca de €500.000 a UTE Silleda Sostible, entre outras cousas, para xestionar o punto limpo. En segundo lugar, queremos facer mención ao uso que teñen as redes sociais do Concello de Silleda. Observamos que estas toman cada vez un sentido máis partidista que institucional. Chama a atención que sexa o propio goberno que tente evitar de todas as formas posibles que os membros da corporación que representan tamén os veciños de Silleda, gústelles ou non, aparezcan en vídeos ou en fotos institucionais. Entón, a pregunta é se consideran normal ese uso partidista que lle están facendo as redes municipais e se a campaña publicitaria da alcaldesa debería pagarlle ao partido e non os veciños. E por último, xa remato, queremos preguntar se o Concello, en particular a alcaldesa e a Concelleira de Medio Rural, que agora mesmo non está presente, teñen coñecemento do parque eólico de Xestiloi, que acaba de sair a exposición pública que se quere instalar nas parroquias de Grava e Xestoso. Entón, referíndonos a isto, entendemos que sí que teñen coñecemento.
As nosas preguntas serían se teñen pensado informar aos veciños pois para que eles despois poidan decidir se están a favor ou en contra de todo este proxecto e se tamén ten pensado o Concello presentar algún tipo de reclamación dentro do plazo porque senón despois pois a inacción do Concello en tema de reclamación asumiríase como que están a favor. E así mesmo tamén se van realizar algún informe técnico como están realizando outros concellos como son Forcarei e Rodeiro. Bueno, moi rápido. Empecemos polo final, pola parte do Partido Popular. Eu non vou retirar da acta a afirmación sobre o concelleiro, salvo que el retire o pide desculpas polas risas que botou cando se estaba referindo dunha maneira inhumana á concelleira do Partido Socialista. Se el retira, pide desculpas polas risas que estaba mantendo, eu retiro as miñas palabras. Mentre tanto non, porque se estaba rindo precisamente dunha persona que estaba sendo atacada dunha maneira moi injusta. Segundo, a pista polideportiva e do skatepark. Se fixo unha acta de trazado previo, non acta de replanteo, unha acta de trazado previo, que hai unha diferencia importante entre unha e a outra. Ben, ahora mismo se preparou xa un proxecto modificado, no que vamos a retirar de esa zona de aí a cancha multideporte, porque non se podía practicar o deporte ali. Ao momento que chegaron os técnicos especialistas en ese tipo de pruebas, nos advertiron de que había un problema serio con elo e se vai a cambiar os recursos desa pista multideporte. Sobre os horarios dos plenos, están postos para os viernes ás 10 da mañá, e se manterán en ese horario, salvo que vostedes, que teñen dereito, poden convocar un pleno extraordinario vostedes mesmos para cambiar de hora, se queren. Nos creemos que esa hora para nos é válida, salvo casos particulares que podemos entender todos, que hasta ahora o fixemos. Cando un concelleiro ten un problema sempre entendimos e cambiamos todo, pero manterémoslo desa forma. Sobre o tema do proceso para dar de alta a auga que está ralentizado, non teño nin idea a que se está referindo vostede, consultareino porque non sei a que se está referindo vostede. Estamos traballando ahora mismo na parroquia de Ponte, na parroquia de O Castro, que non sei onde se está referindo vostede. As altas das aguas, sí. Sí, pero que non sei que proceso, onde está ralentizado, non sei, preguntareino. Non lle podo decir. Preguntareille e contestareille por escrito, en todo caso, a esta cuestión, porque non lle podo contestar en este momento a isto. E o tema das farolas, xa o vimos aquí en máis dunha ocasión, as farolas que están sustituindo en toda a rúa María Colmeiro, en toda a rúa Venezuela, na rúa Alonso Ríos e na rúa na Ronda do Outeiro, non eran farolas de fundición, son farolas de fundición, non de fundición, que non sei como se chama o material este, non de fundición ornamental, sino que eran con a parte con aluminio, que estaban moi deterioradas e que se cambiaron. Precisamente, decidimos facer unha modificación nas melloras de ferrovial para que as de fundición tradicional e ornamental estiveran colocadas no Concello. E as farolas novas que se están colocando son farolas que son as farolas que se están instalando en todas as grandes cidades, porque son farolas de fibra de vidrio que precisamente non sufren de corrosión frente aos orines dos perros, que é o deterioro máis grande que teñen as farolas ca base de fundición que teñamos antes. Había un punto terceiro, asuntos traballados, xa non me acordo que anotei, un punto terceiro que me preguntaba, anotei asuntos traballados, non sei que pregunta era. Se pode... detrás dos asuntos traballados. Bueno, que o partido que nunca ven cos asuntos traballados o pleno me faga esa consideración, non teño moito máis que añadir. O tema das redes sociais, eu creo que calquera dos grupos políticos sabemos facer boas redes sociales, así que parabéns aos dous. En relación aos estilois, están os técnicos municipais preparando o informe, teremos, no momento que o teña, o compartiremos evidentemente cos veciños, estámoslo facendo. En relación ao concelleiro do Medio Ambiente, se quere contestar el. Depende do mes, temos valores, non controlamos que en publicidade o obvio, eso é activismo. Sí, é verdade. Suelta o vídeo, para que se gustaron, ahora, pois, eu tomo tamén tratando de redes. Sí, por lo menos eu digo sempre. Moi ben. Moi ben, veña, pois levántase a sesión.